espazo, ninguén pode escoitar os teus berros. A Caixa Negra da Nostromo. Boas noites, boas tardes, boas mañás, verdade? Porque isto é un podcast, esa é a maravilla, non? Que un escoita aí on demand. Benvidos o primeiro programa de A Caixa Negra da Nostromo, un podcast de cine aquí perpetrado por tres persoas con aproximadamente cero titulación e cero autoridade, non? Para falar do tema. Empezamos aquí por Paco, a corte do director. Como estás? Moi boas, aquí dando a miña opinión sobre temas que non vos importan un carallo. Excelente. E tamén temos a Fuco Lobam. Como estamos, Fuco? Boas, bueno, non temos ningún tipo de titulación, pero temos moitísimas horas de audiovisual tragadas, co cal algo se pegaría. Esta vez non se pegou, bueno, pois... Eu estudiei educación social, non sei se iso vale para algo. Eu aprendi na carreira a facer un balance de blancos, Boa, O espectacular. sea, que algo de audiovisual, sei. Eu sou informático, así que o que ven E sendo non sabía facelo. descargarme o editor de vídeo de forma pirata aprendino nos pasillos da facultade. Sempre está ben este tipo de actividades, non? Son moi necesarias. Este podcast nace un pouco porque nos xuntamos tres fulanos de 30 e pico anos e dixemos, eu penso que o que necesita o mundo é outro podcast de tres fulanos de 30 e pico anos falando de pelis bellas, non? Pero desta vez en galego, non? Dixe que non. O mundo necesita nostalgia. Tal cual. En galego. Mundo, ou nós, polo menos. O sea que... A nosa intención, non? O mundo está cargado de boas intencións, é facer episodios mensuais que se publiquen o día 13, precisamente por iso empezamos con este programa arredor deste número tan máxico, tan macabro, tan relacionado ca sorte, non? Pero antes diso, gustaría preguntarvos, rapaces, que pelis vistes últimamente? Por exemplo, a corte, contanos aí que peli viches últimamente, que che molara ou non? Pois a última película que vin foi Gora Automaticoa, que é de varios fulanos que deciden ganar un Goya. E a mellor forma de ganar un Goya é facer unha película de animación, porque casi non se presentan películas de animación, entón se só se presenta unha, teñen un Goya automáticamente. E toda a película é ríndose en torno aos premios, explicando cho de risas e facendo trampas para que a peli custe o menos posible. Por exemplo, contando canto tempo levan en animación real, porque pode haber un porcentaxe de animación real. E así, todo o rato. De animación real, queres dicir de imaxe real? De personas, facendo cousas de personas. Gora. Como nós, ahora mismo. Pero é Gora ou é Goya? Porque eu teño aí a dúbida, non? É Gora, porque xa fan un chiste con eso, cando dicen, vamos a chamar Goya Automaticoa. O mellor os do Goya se enfadan se usamos a súa palabra para ganar o seu premio. Bueno, pois cambiémolo por Gora, que ademais as pelis vascas solen levar premios. Ah, que boa idea. E iso foi o que vi. Fuco, contanos, que viches ti? A ver, a min dame unha pouco de vergonza porque despois de que a corte do director fale, joder, dunha película rara e curiosa, eu fun ao puto mainstream e a última película que vin foi Avatar, o sentido da auga. Entonces, gustaríame dicir que é unha película sorprendente, moi pouco coñecida e que estou seguro de que a máis unha persoa que non a teña no radar, se a ve, descubrirá, pois, un guión moi profundo e cheo de recovecos filosóficos, pero bueno, como aínda que son un xornalista, non sei mentir, pois direi que vi esa película e que me gustaría dicir que a disfrutei. Paco, que sentido tiña a auga no sentido da auga? É unha excelente pregunta, é un fallo de traducción. Home, non fastidies. Porque é unha película que me dá a impresión é que é o camiño da auga, é dicir, é como un rollo do Camiño do Guerreiro ou o Be-Water de Bruce Lee, pois aquí é o Camiño da Auga. É que algún avispado traductor español dixo, bueno, pois, máis ou menos é el sentido del agua.
É o sentido, en Entonces, plan de deixo en que sentido estás a camiñar, non é o sentido do significado. pode ser, Pero pero a mí, en para un mí hai río, sexto sentido. No, en no, un río ou no mar? é no mar, porque aquí salen os avatares, pois non son avatares, son os Navi, que non son azules, que son verdes, e que viven na auga. E teñen como semialetas vestixiais, o sea, a película cambia completamente o tono. É Waterworld no como espacio. no, porque non Buah, están solo buah. dicir, hai converxida. Crowdfunding xa, E apenas sale do espacio, pero, bueno, sabes a que me recordou ese Lost in Translation? A que cojones significa o título da última película de Indiana Jones? Pero tampouco quero desviarme moito. A última película que vim foi esa e nada, prometo que o próximo día, se volvemos a falar de que película vimos, virei con algunha iraní ou algo así, en plan, para quedar guai, polo menos. Cal é o Momento título da moi última chulo. película de Indiana Jones, Paco? É verdad, que eu non sei tampouco. O Dial do Destino ou algo así. O Dial do Destino. Que eu non sei se é que Indiana Jones está ali no... Está tan bello que estás... Cadena un teléfono de Dial. antes. Está tan maior que está escoitando a radio todo o rato, sabes? O sea, Os vosos avós non tiñan na casa os míticos teléfonos co dial para marcar? Así que redondo, que en vez de ser un teclado era unha roda. Pois eu imagino Os meus pais, que os meus abuelos, os meus pais. Bueno, non me era a miña avó. Entonces, recordoume eso, e dixen, aparte que tives o velo tráiler, e parece que o pobre Harrison Ford está perdido no metro, sabes? Parece que en plan axuden a ese señor, xa paro de facer chistes deste tipo, pois recordoume o tema dos... eu creo que Harrison Ford se está retirando das súas películas clásicas a base de salir e que o maten. Spoiler. Entón, Eu penso que desta xente que non sabe dicir que non, entón el vou pero fago o mal para que non me volvan chamar, sabes? Vou pero fago aquí un pouco o señor desvalido. Estou seguro de que Harrison Ford non, o sea, que Han Solo non palmaban de Force Awakens, pero Harrison Ford tropezou e caeu da barandilla e dixo, hasta aquí, válido. E JJ Abrams dixo algo como, pero isto non é o que está no guión. Bueno, Válido. malditas setas, maldito cocinero. John, eu non repito escenas. Pa diante. É un actor Bueno. de método. Bueno, e falta por dicir a miña, por certo eu non me presentei, eu son Fer Liñares, se cadra me coñecedes, se escoitachedes a radio local na Coruña entre os anos 2007 e 2010, ou seja, un persoeiro, un famoso de primeiro nivel aquí. E a miña peli é The Whale, a balea, que está agora mesmo en cines, que a fun ver, e que é o retorno triunfante do noso queridísimo Brendan Fraser, verdade? Que todos recordamos das pelis da Momia, das que nos declaramos grandes fans neste, Iba a preguntar, aparece Imhotep ou non? Non aparece Imhotep, non sabemos se é que vai dentro do traxe de gordo tamén, non? Porque unha peli moi guai, é verdade que non é unha peli palomitera, non é un... Non, quero dicir, acabo de dicir, que guai, volveu Brendan Fraser o da Momia, pero evidentemente non esperedes que isto sexa rollito a Momia. É certo que dá moito mal rollo. Dá moito mal rollo, pero é unha película moi emotiva, é peli de chorar, é peli de... É máis, vou vos dicir que nunca chorei no cine, non é algo que me non é algo do que presuma nin nada polo estilo, simplemente, bueno, pois non sei, supoño que non expreso así, pero esta foi a vez que estuve máis preto de chorar no cine. Agora gustoume, empatizas moito co fulano porque enseguida ves que o tema do sobrepeso é simplemente un síntoma, é a forma que o seu corpo exterioriza un problema que é moito máis profundo, moito máis relacionado cos seus remorsos, cos erros que cometeu no pasado e coa súa forma de verse a si mesmo, e con algunhas das cousas polas que o pobre home se martiriza, cas que estou seguro de que todos nos podemos sentir identificados ou que nos ocorreu en algún momento das nosas vidas. Así que pola miña parte unha peli moi recomendable, pero igual pa primeira cita pois non é o rollo, ou se cadra pa ir cos colegas a comer unhas palomitas, pois tampouco, pero moi recomendable. Eu quería comentar, despois desa bonita descripción que acabas de facer da película, pareceme incluso un pouco frívolo, pero eu quería dicir que eu xa chorei no cine con Brendan Fraser, concretamente con La Momia 3.
Entonces, Bueno. xa ten unha certa experiencia con facernos chorar. É un actor que ten un registro moi Chorando emotivo. de rabia, tío. Eu Madre, chorei de risa con el, madre de Dios. con ese, ¿cómo se chamaba? George de la Jungla. Oh, bueno, Ellos en la jungla era boísima. los de la jungla, Era bueno. Buenísima. boísima, George de la jungla. Con narrador de George de la Jungla partimos cu, o meu Que neno un de tío caía por 9 unha ponte anos. e dice ao narrador: no, nesta película non hai mortos porque é pa nenos. Entón o tipo volvía ao alto da ponte e seguía vivo. Era como, joder, E a escena na que come café porque ve un anuncio que dice que o café te fai sexy e que as mulleres te van a querer se comes café e colle o bote de café e fai e se lo a min traga teríame todo. encantado un crossover de George la Jungla e Cocodrilo Dundee. Creo que tería sido algo que a humanidade tería necesitado, pero non se fixo en su momento, porque non estábamos nós para facer o guión, basicamente. Bueno, pois Sí, aquí o vedes anime. aquí vedes as referencias que manexamos, non? Cocodrilo Dandí, Dios de la Jungla, todo cine fresquiño, recén estreado. Penso O que é Alien vs momento, Predator do futuro. penso que é momento de comezar co noso tema de hoxe, non? Que é o número 13, porque o número 13 que ten, non? Que ten este número que é tan máxico, que é tan representativo, ten esa superstición que aquí, inda, bueno, aquí o do número 13 que sí, pero en Estados Unidos hai... Parece que o toma máis en serio, que ata os rascacielos non teñen piso 13 e cousiñas así. E claro, un número que ten tanto peso na cultura tamén se traduce a moitas pelis relacionadas ou moitas cousas dentro do mundo do cine relacionadas con isto, non? E vamos a empezar con unha peli que nos trae aquí o noso amigo Foucault Lobam. Bueno, eu vou falar dunha película tamén moi por utilizar a tua terminoloxía moi fresca, moi de actualidade, que estou seguro que todos os nosos espectadores que son xente e ointes que son xente moi nova e moi dinámica coñecen, e incluso viron no seu momento estrenada, que é O Guerreiro número 13, unha película de John McTiernan, director de La Jungla de Cristal, outra película moi actual, alá polo ano 1999, como a quen di onte, e que ten unha serie de méritos que para min son indubidables, aínda que seguramente os teña porque a min fai 20 anos e estou vendo a través dun filtro nostálxico, pero ten unha serie de características que para min a fan moi destacable. A primeira, que é das últimas, non das últimas, pero das grandes pelis de John McTiernan, antes de que metesen na cárcel por contratar a un detective para, bueno, nun caso chunguísimo, rarísimo de espionaxe de Hollywood, e que un tío que eu creo que desde que saliu de prisión non volveu dirixir. Polo tanto, en sí é unha pequena xoia dun director que non é como Steven Spielberg, que fai películas como churros. Non, este tipo é un artesano da bella escola. Co que A contas segunda agora gran podía cualidade- facer unha autobiográfica. En plan, vou sacar a Tamén. película sobre min mesmo despois de estar na cadea. Debería, chamaríase The Whale 2. Brendan Fraser faría de John McTiernan. Habería que ver quen fai de Michael Crichton. A miña proposta sería Charles Dance, pero, bueno, Está poderíase negociar. pero está pensando de idea para outro programa de directores que debían estar na cadea. Cantos anos e por que película? Bueno, a segunda cualidade que ten esta película é que dos poucos casos nos que a película si teñen DVD, igual os máis novos non sabedes Bravo. o que é iso, pero era unha cousa que se metía no lector de DVDs e que se reproducía. Copia digital, naquela non sabíamos o que era, bueno, si, sabíamos que había emule e tal, pero fora deso non sabemos o que é. Metías Pues a un DVD película- e salían dous. Sí. Tengo a extraña cualidade de ser mellor que o libro. Leeríamos un fragmento do libro cuxo evocador título é Devoradores de cadáveres, que xa non Madre nos mía. valería para o programa, porque xa non é o número 13. Pero creo que podo resumir na idea de que Michael Crichton colle un manuscrito dun árabe do século XII ou XI e di, bueno, pois ahora vou copiar o poema de Beowulf, pero vou no poñer moito máis aburrido. Entonces ten fragmentos como de 20 páxinas seguidas nas que describe o color dos mantos cos que os turcos selúcidas se cubren cando van a arar o campo, por exemplo, que son a clase de cousas que un espectador ou un lector de historias así un pouco de acción que de ler cando lee unha novela histórica ou cando ve unha película dese tipo. E a terceira gran cualidade que para min ten o Guerreiro número 13 é que a min nunca me pasara cando vou ver unha película, bueno, esta non a vi no cine porque meus pais non me permitirían vir en Canal Plus alá polo ano 2000, 2001, nunca me dera conta, o sea, eu non son consciente, son unha persoa que cando ve unha película está tan metida na historia que incluso lle perdono moitos temas de calidade. Despois cando saio digo, buf, que puta mierda tiña isto, pero no momento non. Pero con esta xa de pequeno eu dicía, ui,
Aquí fallan varias cousas. Nunca vos pasou que comprades un libro de segunda man, unha novela ou que sexa, e faltan 4 páxinas polo medio, e seguides lendo e decides, máis ou menos entendes e sigo pa diante. Pois ao Guerreiro número 13 faltanlle páxinas polo medio, non o libro, sino a película. É dicir, Hostia, fan un- footage, pero de libros, non? De como que atopou un sí, pergamino. houve aí unhas diferencias creativas non moi ben explicadas entre Michael Crichton, que era o escritor da novela original, escritor tamén de outros novelóns como Parque Xurásico, Congo, Westworld, que despois adaptou a Almas de Metal, etc. Pero que era un mítico tío que tamén creou Urxencias para a televisión, é dicir, era un tío que era como Rei Midas, non? Das adaptacións da súa propia obra ou de películas, produtos directamente feitos para o audiovisual. Entonces, debía decir que eu teño moita máis idea que a ti e a min todo isto sobra. Entonces, todos estes arcos narrativos que hai na película, Pero, como non, Michael? Se están filmados e son lóxicos, porque hai personaxes... No, John, non quero que isto estea na película, porque non. E máis, estás despedido, vou acabar unha sala de montaxe. Paco, Pero, tú bicho o tráiler desta película, porque o tráiler, tú o Guerreiro polo... número 13? Do Guerreiro número 13 está en YouTube, se o queredes ver, telespectadores, tédelo a man. Empeza, o sea, narrache unha historia que non ten que ver coa película que vas a ver. O sea, contache porque empeza a decir, porque por el amor de una mujer, un guerrero Somos dos hombres es exiliado. por lo mismo. Claro, Bueno, e despois no. dis, É exiliado Sí, por sí, ligar pero que cunha o amor muller dun xuiz puideron- ou algo así dali de Damasco. puideron no exiliar por o amor dunha muller ou por desfalcar a Hacienda, sabes? O sea, o motivo tampouco é que sea Sí. super trascendental, pero o narrador estáche dicindo aí, no, es que recuperará el amor de esa mujer e tú, pero vamos a ver, No, pero eso é porque vamos a ver, ver, no. en que momento pasa. quere darlle quere sensibilidade. cabexas. Non che vai dicir, Michael Crichton escribiu unha guía de viaxes e agora Antonio Banderas, que por certo é español, pero na película é sirio ou de por aí, porque é de Damasco, vai ser desterrado, bueno, pois porque sí, porque por Moe, por exemplo, como farían os Simpson, pois non teñe que dar unha pequena explicación, entón é por amor. Entón nesta película mola porque cando acabas de ver a película dis, está todo super guai, ten unha atmosfera da hostia, os personaxes molan a saco, ten así o toque de sangre daquela época, pre-CGI ben feito, pero chega a ser unha limonada gore, ten así unha épica bastante guapa, un par de escenas que todo o mundo coñece, tipo, aquí que veo mi padre, sabes, e movidas así, pero falta metraxe. O sea, non sei se vos dades conta que cara ao final, máis ou menos, sin querer spoilear moito, hai unha escena que deixa en suspenso o destino dun montón de nenos de aldea que van a ser executados se ganan os malos. Ben, cando acaba a película, non sei di que pasou con eses nenos. O cal, eu presupoño que agora hai como 10 pequenas tumbas na parte de atrás da aldea que non había antes. Pero non se atreven a efectivizalo así. A min con esta Non sei. película pásame que recordo unha escena que non existe. O sea, volvín a ver de maior e eu tiña na miña mente unha escena que era como que peleaban con esos cos que pelean, como entre trincheras, que na miña mente de neno era como que te metías no rego das patacas a pelear con espadas. Pero eso na película non pasa. Pero sí que pasa, sí, no combate cando atacan a aldea aí pola mitad da película, a primeira gran batalla que hai, sí que hai unha escena naqueles cavaron trincheiras e entón, na base do muro, da empalizada de estacas, e aí hai un par de combates. Sí que hai un par de escenas de feito, te acordas, bloquean a porta cun carro e movidas así. Ten un par de escenas un pouco 1917 que tampouco se entende moi ben que fan nunha película ambientada no século 11 ou 12, pero hai un detalle que é o gran extremo rigor histórico que ten esta película. Eu non falo dos neandertales. Falo de que se vos fixades na banda de spoiler, acabas de soltar ahora, eu evitando dicir contra os bichos contra os que pelean e tú, pois non falo de 1999, quero dicir, vamos a ver, todo o mundo sabe que se vos o tráiler que aparecen eses bichos raros. Bueno, os guerreiros protagonistas, que son 12, ata que chega unha bella que profetiza que ten que ser un número 13 e aparece por ali Banderas, que naquela época aceptaba prácticamente o que fora en Hollywood. Bueno, como fai agora, o que pasa que naquela facía papéis guais. Non estou de acordo con eso que acabas de dicir. Eu penso que naquela época era cando estaba un pouco de moda como heroe de acción, porque era el Zorro naquel momento. Sí. Heroe latino de acción, ademais, porque era... Pode ser, pero eu creo que era foi, racializado de acción. era Irmão de Machete.
Irmão de Machete. Era o irmão de Machete nas películas dos nenos espías. Cuidado. Ah, pensei que estabas falando de De Desperado, Desperado, na eu que tamén ten que Dani Trejo, pero non é seu irmán. Dixo, hostia. Bueno, sí, o grupo de aventureiros protagonista, cada cual, bueno, pois o departamento de produción, non sei se exactamente se comprou os avalorios e o atrezo realmente no rastro de Madrid ou algo así, en plan que haxa cousas diversas, rollo, mira, un casco da Armería Primeira Guerra Toribio. Mundial claro, e un chaleco de la Segunda, no. Pois aquí colleron un pouquiño que había, entonces ti no grupo ves un tío con mítico casco de Gladiator que eu creo que Ridley Scott comprou despois para Gladiator, porque é un dos que aparecen na película exactamente igual, eso aposto que é o mismo casco. Outro tío que leva un gorrión de conquistador español do século XVI que debeu sobrar da rodaxe de Aguirre la cólera de Dios ou algo así, e xa quedou aí. Outro que leva tamén un peto como de conquistador do XVI, que eu creo que vai acorde co morrión, que é do mismo pero que lle puxeron outro tío. Porque un leva o gorrión, pero non ten cartos para levar un peto, entón o peto leva o outro. Non sei se que son ao irmáns. baúl no que guarda esas merdas de Antroido. Chega a fecha, non pensacho o disfraz e dis, bueno, vou coller aquelas cousas que tiña por aí, misturalas e pa diante, e a emborracharme. Non se veía algo tan bo desde Águila Roja, non? Con Ninja aí na corte de Felipe IV. Pois eu creo que a filosofía iba un pouco por aí. Era unha película así, o que podemos chamar historia ecléctica, que, a ver, pode estar ben ou pode estar mal. Neste caso está de puta madre contra todo pronóstico. E non me gustaría tampouco deixar de falar dela sin recordar unhas escenas máis recordadas por todos os fans desta película, que somos eu, creo que volos dous, e creo que hai un par de foros de 2007 en internet no que tamén a xente está a tope con ela, Deso quero falar na que todos os profesores de idiomas... O cuarto fan morreu na pandemia. 9 de cada 10 profesores de idiomas reconocen que esta película cambiou a súa vida para mal, porque fixo que a xente pensase que aprender idiomas distintos é moito máis fácil do que realmente é. Quero dicir, se vos pasou algunha vez que fostes de viaxe, por exemplo, a Alemania unha semana e ao cabo de 5 días dicíades ya, nein, e pensabades que falabades alemán de puta madre, seguramente fose por culpa do Guerrero número 13, porque hai un momento moi mítico desta película no que Antonio Banderas está rodeado dun montón de nórdicos que non entende o que falan, porque Antonio Banderas fala árabe, os outros falan nórdico, sexa o que sexa eso. Creo que Fer ten así algunha noción, porque falábamos outro día, das áreas lingüísticas escandinavas, que é un coñecemento moi importante para o Guerrero número 13. Entón, está con eles viaxando unha temporada, e un día están aí alrededor dunha fogueira, e ti fixaste que Antonio Banderas está lendo os labios dos demais. O sea, os demais debían pensar, notas, non sei se está preparando un atentado ou que, porque leva unha semana mirando fixamente para nós, movendo os labios e entrecerrando os ollos como se fora o can malvado do guión de Homer Simpson con Mel Gibson. E ao final, un deles empezas a ver que Antonio Banderas empeza a sacar palabras. Eu vi da primeira vez en español, por eso como tampouco domino, o sea, sei falar inglés, pero tampouco un idioma porque teño unha gran relación, non collo tanto a coña, pero en español é moi gracioso porque empezas a ver que os tipos din Hander, y le dijimos la cerda, y Hander, y cogí el hacha, la cerda, el hacha, e todo así, e de pronto di unha frase completa que é algo así como era unha zorra como la madre del árabe. Entonces Antonio Banderas, moi estoico, moi actor de así hierático, como diría Iker Jiménez, unha das súas palabras favoritas, mira para él moi serio e hierático e dille algo así como mi madre era una mujer pura y de una muy buena familia. Todo isto moi dubitativo, como farías ti, sabes, cando intentas falar alemán despois de 5 días en Alemania, e por lo menos yo sí sé quién era mi padre, hijo de una cerda, ou algo así, e dis, joder, Antonio Banderas ten un dominio da gramática, do léxico, da semántica e de todas as palabras esdrúxulas deste idioma nórdico, que, joder, como fai? Palabras esdrúxulas dun idioma nórdico. Vouche levar a contraria porque eu que traballei con persoas que non falaban nin castellano, que estaban recén chegadas ao noso contexto cultural, e o primeiro que aprendes despois dunha semana traballando con eles é a insultalos. Faltarlles ao respeto, cagarse na súa nai e despois xa terás unha comunicación de
en É certo, torno pero a corte, a eso pero outras que sabe cousas. decir Eso é pura porque o que en che pide o nórdico, sabe decir corpo. que son aí é pura. A corte, eso é porque o que che pide o corpo ou é porque ou é porque lle escoitas a eles? No, porque claro, bueno, tamén no meu contexto o normal é que o primeiro que fagan é insultarte, entonces claro, dai sacas os insultos. Pero quero dicir que eu entendo que aí o noso protagonista aprendese a insultar. O que Pero pasa é que eso é levaba tempo pensando cal sería a frase máis épica para soltarlles. pero E eso despois tampouco é hai un realista. elixis e logo xa fala normal. Eu Eu creo vou Eso que tampouco, na elixis tampouco é realista porque se vos dades conta, se algunha vez de adolescentes, por exemplo, estiveses en contacto pois, con alumnado de intercambio ou o que fose, o primeiro que te ensinabas os franceses, os ingleses, os demais que viñan, era dicir algo así como me gustan las pollas, sabes? Quero dicir, os chistes que o sea, as palabras que dicías, a peña preguntábache, como se di donde collo autobús? Dille, te chupo la polla ou algo así, sabes? Entonces, o que é raro é que os vikingos non lle metan eses troleos a Antonio Banderas de dille Efhafjala, e Efhafjala significa, non sei, calquera obscenidade que se vos ocurra pola que nos puderan cancelar este podcast. ao mellor porque a corte, iba a decir, porque a corte de Krypton, se fora a corte do director original, veríamos ese proceso máis serio. Máis realista que non serio. Si, eu vou por recoñecer unha cousa, que esa escena é a miña favorita da peli, porque recórdame o meu Erasmus en Suecia, porque claro, eu fun ali de Erasmus e logo quedei a vivir ali unha temporada. Eu, claro, non tiña nin puta idea de sueco cando marchei para ali, e claro, cando estaba nun contexto no que a xente falaba nórdico, pois eu polo que iba aprendendo pouco a pouco, pasa que claro, eu estaba tamén aprendendo un pouco e tal, non era solo por ciencia infusa como na peli, pero sí que iba collendo palabras e despois por medio da conversación escoitaba as palabras claves e sabías de que estaban falando e pensaba eu igual de joder, isto é como en el Guerrero número 13, non? De agora tiña eu que dicirlles aquí algo. O que pasa é que non cheguei ao punto de dicirlle unha frase super guai, pero sí o punto de dicirlles que vos estou entendendo de que estades falando, non? E os tipos en plan de, non sei que tal, Mira, hostia, no. son vidas paralelas, banderas e máis eu. No meu colexio maior había un tipo... Como os queimades? No meu colexio maior había un tipo, un grego, que aprendera español escoitando reggaetón. Entón, estaba falando contigo e resultaba super violento, porque o tipo aprendera a gramática reggaetonera. Pois estamos falando de ano 2008. Ano 2008. Entón, estaba falando contigo e, en lugar de utilizar punto e final, soltaba un perra. E tú, que? Sabes? Pois estuvo un cuatrimestre falándonos en reggaetonero. Espera, tiñes un compañeiro grego doblado ao latino? Sí. Eso é genial. Porque ademais sabedes que o grego creo que é un idioma que fonéticamente sona igual co castelán peninsular. Tal cual, tío. Tal cual. Que o grego, que non se parece nada, o sea, que non ten ningún tipo de sentido, pero que parece que están falando castelán. A miña relación que tuve con gregos, claro, a idioma, a linguaxe común é o inglés, e falas con eles en inglés e teñen o mesmo acento que a nós. De feito é un pouco incómodo, porque parece escoítalos falar e diste, este é un español que se está metendo comigo, dicindo que non sabe español, porque claramente ten é un vasco. hello my name is Nicolaidis, e diste, bueno, este tío se está quedando conmigo, vamos, este tipo estáme a putear, pero non, sí que un rollo así. E o momentazo da película de mira, amor, enséñame a escribir, é o tipo que está metendo na súa religión. Non hai máis Dios que Alá e Mahoma é su profeta. Pero non é escribir, é debuxar os sons. Sabes debuxar os sons? Sí. No, sabes ler os sons? Creo que lle di, sí. No, perdón, ao revés. Sabes debuxar os sons? Sí, e sei lelos despois. E cando chegan á praia, faille pintar. Pero a min gusta moito todos estes rollos de diferencia cultural entre os nórdicos e os árabes, non? Que ademais é unha cousa moi curiosa porque estamos falando dunha época no que os árabes eran a potencia cultural, non? Quero dicir, é un momento no que é un pouco este rollo de claro, non sei como dicilo, de mítico Doctor en Alaska, non? De Doctor Mateo, de como que a civilización vai De que ano era esta película, Paco? Recórdanos o ano, porque hai un feito histórico que divide Hollywood. 1999, faltaban 2 anos para outra película de Nicolas Cage.
Bueno, non foi unha película de Nicolas Cage, pero depois fixes unha película de Nicolas Cage. Non, eu referíame a un feito histórico cunhas torres que fixo que Claro, os árabes cando salisen polo A cine segunda do pois Señor xa de non los saliran Anillos. tan ben. E despois segunda Oliver es- Stone fixo unha película con Nicolas Cage. Pero o que quería dicir, mólame moito, por exemplo, todo este rollo de como veneran a forza os vikingos frente a como venera a maña e o estilo árabe, non? Eso de unha espada máis lixeira, máis pequena e os vikingos descojonados porque Hai un momento no que merda parte a de coitelo. espada. E En plan, no, isto non me vale. o cabalo pequeno, dio de... Informeime sobre ese detalle, o da espada, bueno, porque eu practico esgrima histórica, non sou demasiado pro, pero sabes, coñezo xente que estudiou moito sobre o tema do armamento usado históricamente na Idade Media, por distintas civilizacións, etc. E parece ser que os guerreiros árabes daquela época non usaban espadas curvas, que polo visto é unha idea que temos nos do cine tal e cual, pero que non, que as espadas serían bastante rectas, bastante homologables as que usaban os cristiáns europeos, vamos. É que eu penso nunha espada curva e resúltame incómodo pensar nela, quero dicir, parece que vou cortar erva, sabes, en lugar de matar xente. Supoño que depende, terá un uso distinto que eu non sei, o sea, a forma de usala será distinta. Igual que eu sempre me preguntei como loitas cunha machada contra un tío que ten espada, porque claro, ti tes moita potencia. Home, pois clavándolle na cabeza. Evidentemente... Claro, pero ti non tes para facer un parry non tes apenas tes unha folliña así contra unha espada de metro e pico. Clavaslle no pescozo. Eu fiaríame de Paco, falando desto, porque de Foucault, quero dicir, porque a última vez que íamos quedar non puidemos porque clavaranlle unha espada, isto é verdade, porque Vale. clavaranlle unha espada e reventaranlle unha costela e non puidemos quedar. Porque... Son cousas que tampouco fai falta recordar. Estou en Como serio, que lle quedou clavaron outro, unha Paco? espada. Como quedou outro? É o Christopher Lee deste podcast, non? O mítico esta anécdota de cando lle di quen era Peter Jackson a Christopher Lee o de ti fai como imagina como é que te apuñalen non me teño que imaginar que na escena do Señor dos Anéis Son como Jon Snow deste grupo. Quería dicir sobre esta peli tamén que seguramente nos los tres vimos aquí a reivindicala, o Guerreiro número 13, porque está moi denostada por culpa das correntes de opinión estadounidenses que afectan moito, que moitas veces se toman aquí de forma crítica. Porque esta peli non creo que ninguén que a vexa diga que é unha mala peli. O que pasa que en Estados Unidos hai este rollo de que como foi un fracaso en taquilla e de feito arruinou a un estudio inteiro, queda ese rollo de que é un desastre, entón ali din que é un desastre, aquí a xente di que desastre de película. Eu estou moi en contra deso. Hai que ser crítico, non hai que... Pero tamén é certo, a ver, eu que dicía antes, a min gustame moito unhas miñas películas favoritas de temática espada, non fantasía, pero espada medieval de sempre, vamos, desde que era rapaz. Pero sí que é certo que das poucas películas que recordo eso, que lle noto fallos de edición e que lle noto incoherencias narrativas, ou polo menos clamorosas ausencias narrativas. Entón, eso tamén está no seu... está na súa bagaxe lastrándoa. Que para min sigue me gustando moito, pero recoñezo que eso, desde o punto de vista objetivo... Si cambias a escena da vella que tira os huesos para mirar ao futuro por un cura dicindo que hai que ir matar xente, podía ser unha peli española. Estamos adiantando temas. Non saen desnudos da bondo para que sexa unha peli española, creo. Bueno, algo máis que dicir de O Guerreiro número 13, Foucault? Eu seguro que hai moitas cousas, pero non vamos facer un monográfico, porque vos non queredes facer un monográfico. Moi ben, pois seguimos aquí con pelis co número 13. Esta é o meu turno para falar dunha peli que quería eu traer aquí, porque, claro, eu son de Santiago de Compostela e quería falar dunha película pois que se rodou aquí nesta cidade e que os feitos transcorren nesta cidade que é 13 badaladas ou 13 campanadas no castelán original, porque teño que dicir que eu descubrín que esta película foi rodada originalmente en castelán, que é unha cousa que eu non sabía, eu pensaba que era rodada originalmente en galego, pero non, é rodada en... Sabemos se normalmente pasa iso, que nos Pasa moito. redoblan. Supoño que depende. Pasa bastante. Supoño que depende de
do tipo de proxecto. Se vai ser algo máis comercial, imagino que se grava directamente en castelán. Se unha cousa Claro, así máis tal, eu estaba pensando no Lápis do Carpinteiro, por exemplo, que se filmou en que castelán debe, tamén. que debe estar nas mesmas condicións, claro. E o mesmo Home, sí, pasou porque co ano do Carracho. tamén ten que ver co reparto, supoño, porque estás dicindo o Lápis do Carpinteiro, o reparto protagonista eran españois, non era, o Bueno, sea, carallo, pero había tú non actores galegos, contratas, pero tú non casteas a un non galego falante se vas facer unha peli galego, quero dicir, non. Claro, pero por eso digo, si a película enfocas o mercado español e colles actores que naquel momento tiñan tirón no mercado español, grábala en castelán. Eu estou pensando películas como a recente O Corpo Aberto, que está basado nun relato de Ferrín, de Lobo Sandeus, creo que se chama o relato, en Arraianos, que a película, bueno, o protagonista é Tamar Nova, tamén sale Fede Pérez, todo o equipo así importante, hai algún portugués, porque hai varias escenas en portugués na película, pero a maior parte dos actores protagonistas son galegos. Entón, supoño que aí, e tamén porque non sei se o propio autor do libro original cedería os dereitos para unha adaptación en castelán, non sei, Méndez Ferrín, pois a película foi filmada en galego, pero imagino que eso depende de a que mercado dirixas primordialmente, e con que tipo de actores contes. Quero dicir, tamén Los Otros de Amenábar foi filmada en inglés, porque a prota era Nicole Kidman, ainda que se filmase en España, tal e cual, todo o equipo era americano, británico, etc. Bueno, Nicole Kidman é australiana, se non recordo mal, pero que dicir, de países angloparlantes, entón rodouse en inglés. Eu imagino que ten que ver eso, sobre todo co reparto e onde enfoques. Sí, supoño que sí. Esta película é do 2003. Está dirixida por Xavier Villaverde, que non lle coñezo máis películas. Mirei unha lista de películas dirixidas por el, pero a verdade é que non as coñezo, non sei que alcance tuveron. Non sei se vos sona a vos este director, máis a lo de 13 badaladas. Non me dou conta. E a peli está basada nun libro de Suso de Toro, o que non lin, pero botei unha ollada ao tema e ao parecer non é unha adaptación do libro, é como que está, digamos, adaptación libre, non? De tómase existen moitas diferencias entre a película e máis a novela, entón pois non podemos dicir que sexa exactamente unha adaptación, empezando por os protagonistas nin sequera son a protagonista da novela soname que é unha muller e soname que dedicas algo do audiovisual e tal, sin embargo aquí topámonos con que o protagonista é un escultor, difire un pouco. Se queres vos digo un pouco de qual é a película, non sei se a vistes vos. Non, a verdade é que non. Pareceme que ten un nome como moi evocador. O tema das baladas que son 12 habitualmente, teño non? un leve recordo deso, de que pasaba algo entre as 12 e a 1, por eso o protagonista contaba 13 badaladas, que non sabías exactamente o que era e que facía que fose o plot twist Pasaba da algo, película. alguén lle daba de comer un gremlin, non? Unha cousa así polo estilo. Aquí a corte acaba de facer un spoilerazo que te cagas da película. É que é o que lembro da película, o sea, non me acordo nin que pasaba. Pero sí, a ver, De que te lembras este sentido? a película vai de temos a Jacobo que pode ser o protagonista, pero no principio da película é un neno o que se ve que é o fillo dun famoso escultor galego. Vese que o pai é un demo, non, que bate nel e máis bate na muller, que é unha relación moi abusiva. El de neno é mentres están sonando as badaladas das 12 da noite, presencia como o seu pai é asasinado dun disparo cando sona a badalada número 13. Non é, isto é un feito que a él e máis a súa mai os persigue, de feito que están obsesionados con el. A mai cae presa da tolemia, non pensa que sigue vendo o pai, el pensa que algo sobrenatural ocorriu aquela noite para que houbera 13 badaladas relacionada ca morte do pai, que o pai se apareza a mai. Hai un pouco así esa fantasma, non, que os persigue nas súas vidas. De feito que el fuxe para o neno mándano a Argentina con familia del que tiña ali, e non volve ata varios anos máis tarde cando lle din que a súa mai está para morrer, non? Está ingresada nun hospital psiquiátrico, está para morrer. Entón é cando volve, Jacobo xa
xa maior, e aquí interpretado por Juan Diego Boto, volve da Argentina. Por certo, o pai, o papel do pai é o que fai Luis Tosar na película. Volve da Argentina, topase ca mai completamente fora da realidade, como se visa a fantasma do pai. E el, en canto volve a Compostela, comeza tamén a ver comeza tamén a aparecerse o pai, que lle pide que remate que lle pide que remate un conxunto de esculturas que lle encargaran para a catedral, porque o seu sono era meter unha obra del na catedral de Santiago. É como se pouco a pouco el quere o pai tratase de meterse no seu corpo, como se tratase de posuir, e el, mentres tanto, mentres loita contra esta forza sobrenatural, trata de averiguar que foi o que pasou aquela noite pola que sonaron 13 badaladas. Sai Conxo nesta película? Non sei cales son os interiores da película, a verdade. Non sei se é o psiquiátrico de Conxo, pero sí que é verdade que xa é un hospital psiquiátrico, así que, bueno, pois non me extrañaría. Que pareceu a película desto? Falámoslo antes, non me gustou moito, teño que dicir. Quería vela, quero comentala, porque home, é un evento, non todos os días graban unha peli en Santiago, que en Rivas pasan os feitos en Santiago, pero a verdade é que non está moi ben. Non sei que anos tería o guionista cando se fixo a película, pero eu creo que denota un pouco excesiva xuventude, non? Ten un pouco este diálogo intensito, que hai que dicir que tamén estaba un pouco de moda, non? A principios dos 2000, quero romper unha lanza, pero, joder, é un pouco este rollo de nun ambiente normal, saindo pola noite, pois o prota falando co seu interés amoroso, en plan de dentro de mi cabeza hay un torbellino, tú no sabes lo que es mi vida es un trueno, ¿no? pero ¿qué fala así? No, un poco de joder, macho, un respiro, bueno, de suena muy a novela. Las voces no se callan, tú no sabes lo que es estar en mi piel. Esto es como todo como o 11, ¿sabes? Aí a interpretación aí súper exagerada de Juan Diego Boto. Moi a novela de Suso de Toro, realmente. Desta que che fan ler no instituto, rollo, isto pos chavales é a hostia, seguro que a partir de ahora leen galego, porque as novelas de Suso de Toro son super adolescencia totalmente. E tú acabas de ler e diste, pero que mierda unha cousa, eu era moitos years old cando me din conta que Suso de Toro e Manolo Rivas eran persoas distintas. Que na miña cabeza eran non son a mesma persona do mesmo ser humano. Sí, para mí facía o mismo tipo de novelas, incluso temáticas parecidas, non sei. Alguén os viu xuntos? Alguén os viu xuntos? A ver, posiblemente. Sí que os veron xuntos, porque houve unha época en que sempre que xogaban o Celta contra o Depor, entrevista a Manolo Rivas e Suso de Toro, Manolo Rivas ca bufanda do Celta, Manolo Rivas ca bufanda do Depor e Suso de Toro ca do Celta. Ese era un clásico tipo de que xogaba Celta Depor. Ese é como o tipo da peli de Shalaman de Glass, non? Que en realidad é a mesma persoa, simplemente cambia de peinado de bufanda. Ahora xa non se parecen tanto, pero cando eran máis novos hasta tiñan un airiño entre eles. Vale que un é de Coruña, non? Outro é de Santiago. Eso é certo que son caracteres irreconciliables, pero non sei, para mí era a mesma persoa. Sí, bueno, a ver, non quero aquí poñer a cara dun burro a peli tampouco, non é un desastre, a película vese, pásalo ben, pero o diálogo bótame moito para atrás, as interpretacións non están ben. Luis Tosar está contido, está, ben, pero é un papel secundario. O que pasa que, bueno, sorprendeume Juan Diego Boto, verdade, non sei se é un problema de dirección de actores ou algo. Pasaron moitos anos xa desta película, non vas facer que perdan cartos nin que se lles afunda a carreira. Podes decir que a peli é unha puta mierda, que pasaron anos e nadie a vai a ver nin vai a mercar, porque tú digas que esta peli é unha puta mierda. Está en Netflix, por certo. Sí. A ver, o que pasa que é certo, cando falas de actuación, a dirección de actores, eu creo que é o mítico rollo que ao mellor eu que sei, cando era máis novo non me fixaba se unha película estaba ben ou mal interpretada, pero é certo
que o mesmo actor que pode ver en dúas pelis de directores distintos, en unha aparecerche un actor de mierda, no outro dicir, joder, pois sacaron petróleo del. Entón, a dirección de actores é unha cousa bastante importante. Mais hoxe, nunhas películas que temos un pouquiño pensado falar, eu quero destacar especialmente a nula dirección de actores que se dá na mesma, que é unha cousa que a min me saca, en certos casos, completamente da película. Noutros non, porque tamén despois comentarei, para mí unha gran película de terror da súa época que ten unha dirección de actores nefasta. Pero eso deixo aí en cliffhanger. E despois tamén hai un momento final, non, que é un pouco o Batman de Tim Burton, pero ca Catedral de Santiago, non? Que bueno, que sempre ten aí a súa gracia. Pero aí probablemente hai unha referencia, porque estás falando de que eu non vin a película, verdad que estás dando ganas de vela, co cal tan mala non será, por menos está la vendendo moi ben, pero se ao final hai algún tipo de escena sorprendente nunha catedral, xa sei con que outra película española da época está emparentada. Iba a decir El Día de la Bestia, pero non. No. Uno negro. Hostia. Na catedral de Salamanca. Uno negro. De mal en peor, vamos. Negro. Madre de Dios. Esto sí que é o insulto ultimate. Un saúdo ao Cutrecón, desde Galiza. Un saúdo a Jorge Sanz e Sergio Pazos. Creo que Sergio Pazos salía en esa película, ¿sí? ¿No? Sí que salía, sí. Facían de pentarrepetidores ou algo así, porque eran os turnos. Bueno, a ver, daquela non tiñan 40 anos, pero tampouco tiñan 19. O señor que vende CDs no Obradoiro, sabes? Pois esta película, un pouco por resumir, bueno, peli así de misterio. Non me gusta como se resolve, porque parece que ao final había un fulano que sabía todo desde o primeiro e non dixo nada, because yes. Ao final di, quietos todos, que vos vou contar o que pasou. E resolve o misterio. E ese fulano era Mou. Claro, resolve un tipo contando o que pasou, non con algo que vexas, e despois todo os malos cabros porque sí, o protagonista ultra intensito. En riba hai este síndrome que había tanto naquela época das mulleres que aguantan de todo, non? Que é como o seu interés amoroso que está sempre detrás de él, a pesar de que él trata como carallo, é que é como super borde con ela sen sentido. E a tipa sempre saca aí comprensión, non? De que bueno, que tamén por sorte é algo que non se estila agora. Entón, bueno, reguletis, que non se estila agora, dice. Fer, non conoces After. Non conoces After, Fer. Bueno, estás moi lejos de los adolescentes. Estou. Xa non estamos nos días de Conan o Bárbaro, onde Conan lle dirixe a Valeria 3 palabras en toda a película. Quero dicir, eso sí que é un rol de soporte pasivo-agresivo por parte de Conan. Sí, pero Conan non lle di, menos mal que só lle di 3 frases, non lle di la cabeza me explota, las voces no paran, no sabes lo que es mi vida es un temporal. Como vai facer eso Conan? A Conan se lle doi a cabeza, claro, collas petas a sí mismo, para de doler. Bueno, hasta aquí esta cebadalada. Así que vamos a continuar. Teño moitísimas ganas de ver 13 badaladas. Alegro, no seguinte programa, Paco, Fuco, se a ves, dime que che pareceu. Alguén debería facer un directo en Twitch con 13 badaladas de fondo. Pero vamos a continuar con as pelis de 13, porque ven agora corte do director aquí que nos traigo vos un temazo. Nos quere falar de que nos vas a falar? De mi plena adolescencia con 13 anos e a catalogación de películas para maiores de 13 anos, recente cambiado clásico. No ano 2010 por 12, por algún motivo. Supoño que motivos internacionais. Recentemente cambiado no ano 2010. E temos grandes películas da nosa adolescencia. Vos sabedes que moitas películas, o sea, moitas series de películas foron so tacho, foron a mierda por baixar o seu rango de idade aos 13 anos. Vou vos poñer un gran exemplo que foi Terminator, que
Terminator 1 e 2 eran para maiores de 18 anos e cando fixeron Terminator 2 dixeron, buah, pero un robot xigante molalle moito aos nenos e aos adolescentes, hai que baixar a idade, meter chistes e reducir a acción, seguro que será un gran futuro para estas películas. Pues no. Pues Unha no. maravilla. Con Robocop tamén pasou o mesmo. Robocop 1 era unha peli moi animal, non sei se viste Robocop 1, Sí, non sei se vos cuadrou. A duda ofende. A duda ofende. A imaxe do tío, eso creo que en Robocop 1, que o tipo que lle... Claro, meu pai era como que... Porque daquela, cando nos éramos novos, os nosos pais sudaban os collos as pelis que víamos, non? Era como que un robot, esta é pa o neno, ponche aí. Pa o neno. Regalanche que ademais se regalaban coa voz de Galicia, joder. Sí, que eu tulle des, dai eu Entón, claro, eu estuve vendo a peli, que guai, un robot, e de repente hai unha que lle cae ácido a un tipo, e como que se lle derrite o corpo. Eu creo que eu acojonado ali vendo. No, pero antes de que o transformen a robot, que lle disparan por todos os lados, lle reventan unha man. Eu quero vos recordar que mata un tío cun pincho USB. Que non é un pincho USB, pero o concepto é un pincho USB porque ademais é un pincho de verdad, que co que lee datos introducindo no ordenador e con que nun combate saca como se fora Assassin's Creed e clava o tipo no cuello. E o tipo cae no lodo botando o mítico rollo este de Hollywood que debe ter, sabes, a ampolla ca sangre falsa e apretar así para que saia e o tipo cae así e chorritos así, po. E o subió de pequeno era como Fer, en plan, Paco, te la compro por $1. Tío. Te la compro por $1. Entón, Te o la que ti dis, compro por $1. o que ti dis, Paco, entón, é que estas pelis eran para maiores de 18, pero despois as secuelas logo baixaron a Tuveron 13. éxito e vendéronse a nenos, sí. O sea, pasaron a como decirlo, Disneyficarse. Sobre Robocop hai que recordar que chegou a ter unha serie de animación. Non sei se Terminator activo, Robocop. É xoguetes. É xoguetes. E xoguetes, pero quero dicir, os xoguetes ao final hai adultos que coleccionamos figuras e estas movidas, pero a serie de animación en principio estaba feita para nenos. E Robocop 2 enfrentábase a un Robocop que era adicto a unha droga que se botaba nos ollos. Tú sabes a grima que daba ver esa película de neno? Que collían unhas gotas como de limpar os ollos, pero que eran de color e botaban no ollo e se colocaban. O sea, era moi chungo, Era moi chungo aquelo. E despois chega Robocop 3 e é dunha nena que hackea. Acordades vos do robot aquel Sí. dos pés que andaba así moi Que toleaba, como... non? Que se bugueaba e que caía polas escaleiras e quedaba como os cans cando teñen un sono, no que corren, sabes? Que quedaba así de lado. Sí, ese robot, pues a nena, como era o personaxe nena da película, hackeaba o robot aquel e o convertía nun canciño que lles facía caso. E tú, pero vamos a ver, se este robot daba moitísimo medo. Mataba un tipo que tiña un glitch que tiña que apuntar a un tipo desarmado e non deixaba de considerar que estaba desarmado. Eso como cando estás nun videoxogo e en plan, cárgate o xefe que che vai dropear a chave que abrir a porta da última mazmorra. Estás rollo Dark Souls 80 millóns de horas petando o xefe, morrendo ti hasta que o matas e hai un glitch e non che dropea ninguna chave. E dis, e agora que? No, Pues, para min o mellor desa escena, escena é que hai un tipo que despois de que o ametrellen, pero que non debía de quedarse a cadáver de tiros que lle mete, hai un tipo que berra, un médico, por favor, e tú, pero vamos a ver. como en Starship Troopers. por favor. Médico. Un médico, por favor. Como que un médico? Chamai un enterrador. Pero eso, Un médico forense. Eso como era, que o robot se estaba desarmado non disparaba, pero o tipo estaba desarmado e disparaba ya igual. Era Claro, porque sacou a pistola a facer a demostración e o tipo dixolle, tiene usted un minuto para soltar a arma, 30 segundos ou usaremos fuerza letal. E o tipo solta a arma e di o científico, ven que me funciona, e pronto di o robot, tiene usted 20 segundos. E todo o mundo se empeza a rayar. O mellor é un momento correndo entre a xente para cubrirse, en plan, se pone alguén diante. Sillas, tío. Vamos para a música, todo o mundo sentado. Eu penso que é posible que claro, estou en Estados Unidos, é posible que o robot tuvera identificara como negro. Como negro. Pero e a cantidad de cocaína que sale nesa película. Buah. A cantidad de cocaína que
Que debe ser de verdad. Un consciente de que existía cocaína cando vin Robocop aí con 10 anos ou así, dixen, hostia, existe a cocaína. Porque ademais, é o que diste, hai un ataque nunha, o sea, Robocop ataca unha fábrica de cocaína, cando hai un Que momento están no todas que en sujetador para que o non tipo roben que crea o programa Robocop está con dúas prostitutas na súa casa, as que prácticamente embadurnan cocaína. Non sei, a película, é certo, a mitad das escenas da película envolven cocaína de unha outra maneira. A ver, non cobrarías moito por esta película, pero traía cocaína incluída, sabes? O sea, Cobramos en cocaína. Hai que dicir unha cousa, que bueno, igual está pero fora algo que me chamaba moitísimo a atención tamén é que, joder, facían a catalogación de idades por películas, pero despois tamén a calquera hora che botaban unha película de máis de 18 anos e non pasaba nada. Tiburón era para maiores de 18 anos. O rombo arriba na pantalla. No, Tiburón botaban ás 4 da tarde, joder. Sí, o dos pero había un rombos non os rombo viches tú, Paco. Non es tan No, pero un bello. rombo non, pero salió unha musiquita que dicía ti e puñan un 18 en rojo que en forma de rombo, creo recordar. Ah, Entón, sí, avisábate. Teus pais dicían, che, que estás vendo? E te dá unha película normal e arriba había un rollo que puña mes de 18. Eso era unha putada, Sí, pero é verdad que joder, nos xa éramos maiores cando empezou o tema do horario infantil, que daquela, aínda que che puxeran eso, é verdad o que di aquí a corte, que che poñan tiburón despois de comer, que teño visto eu. Para Sí, que sí, sí, catalogas sí. as películas e despois os botas cando che sale das pelotas? Sábados pola tarde Tiburón. Eu tiño grabadísimo de Tiburón 2 a escena da perna cercenada fundíndose na lagoa, do tipo que vai salvar os nenos na barca, e esa escena perseguirame hasta o último día da miña vida. Vamos, porque eu vi esa película con, non sei, 7 ou 8 anos, evidentemente, despois nunca me quería bañar do mar, creo que nos pasou a todos. A min con Tiburón 2 matábame a forma de matar o tiburón saco un cable do fondo do mar e morre electrocutado, pero a mí non me pasa nada, que estou agarrando no cable. A ver, a morte máis mítica tal é a da un de sonríe, hijo de perra, ou non sei, esas míticas doblaxes, ademais, dos anos 70 e 80, que non se podía dicir hijo de puta, entón dicían sonríe, hijo de perra. Pero que a redoblaron Sí, para remasterizala redobláronla. e se cargaron o mellor da película, que eran as cancións do... Marinera Española, xa non está Marinera Española. Xa non está Marinera Española, canta outra mierda diferente, a min jodeume. Espectadores te en HBO. Era algo de non sei que, Dama Española, Dulce Dama Española. Dulce Dama Española, e non sei que foi a cagar e se le llevou el viento. Non podo creer que redoblasen. Pero redoblaron toda a película, pa que? Sí, é rarísimo. Para facela en HD, e os actores de doblaxe ao mellor estaban de vacacións mortos ou querían cobrar demais e dixeron, pois estes pringaos que acaban de salir da facultade, veña. Pero cando se cambian, o sea, cando se fan os remaster deste tipo de películas, habitualmente non se redoblan, límpase a pista de audio, supoño. Digo, sin ter ni puta idea. Non, que va. As redobraxes por cambio de formato de audio son bastante comuns. De feito, hai unha peli na de joder, esta que é un convento e hai unha librería escondida e arde todo. Como se chama? Sister Act. Ese. En El nombre de la rosa. En El nombre de la rosa había escenas que quitaran. Que na escena na que fode... En El nombre de la rosa, que podía ser a segunda parte. Hai unha escena na que... Sí, chamolle En El nombre de la rosa. Teño problemas para os nombres das películas. Hai unha escena na que foden e despois sale el falando en voz en off. En plan, bueno, e ese día decidí que iba a ser monje e non me iba a ir con esta. Pero claro, non toparon ao tipo que doblou a película original, entón sale outra voz. En plan, pois la metemos igual. Vou vos confesar unha cousa. Eu non vin aínda que quero ver se fai moitos anos, a película del nombre da Rosa, aínda que son un gran fan de Sean Connery. Pero si lin a novela varias veces, e na novela esa escena de sexo, non sei como é na película, na novela son como 10 páxinas nos que Humberto Eco che describe a escena de sexo con metáforas non sei, anxelicais, artísticas, etcétera, de media rollo, rocei o ceo, non sei que, estaban ali as trompetas, non sei que, como me deslicei despois polos placeres, non sei que, e en plan,
Joder, tío, casi levache máis tempo que foi a primeira vez que fodiches, o sea, eso debe durar 5 minutos, debe durar 25 segundos, Bueno. e dá gracias, e 20 páxinas de libro. Bueno, temos E claro... xogastedes a Lavadía del Crimen? No, pero No, teño non en sei. Steam tamén aí preparada. Unha maravilla. No, eu falo da original aí con pantalla verde, bueno, brutal. Se non a xogastedes é gratuito porque está abandonado software e podedelo ver en páxinas de abandonado software. Pero en Steam hai un remaster tamén gratuito, penso, Eu non paguei nada por el. Pero, Pois non sei, pois a mellor en Steam tamén está gratis. Bueno, escoitando a Fuco falar aquí da secuencia de sexo de Nombre de la Rosa, xa sabemos que no seu exemplar non ten 10 páxinas senón 5 porque han estar pegadas a metade das follas. E sabedes que Eu non quero falar do nome da Rosa aquí porque vou dicir unha cousa, aquí teño unha conta pendiente con Fuco que me jodeu ao final da novela, fai moitos anos, Never Forget. Aquí de... Sabedes que American Pie, segundo país... Dixenche que o rapaz botaba un polvo, consideraches que eso ao final te lo ve. No, dixeches mo final, cabrón. Sabedes que American Pie, segundo país, está catalogada como 12 ou 18 anos? 12 ou 18, dependendo do día, non? No, dependendo do país, supoño que en función do censor que a viu, dixo, isto de que foda con un pastel, a ver, ou é unha carallada. Eu non entendo o nome, porque é unha chorrada día de hoxe. Eu non entendo o nome, porque ningún ten un fillo, non sei onde vengo de American Pie. Si, joder, o pai de Jim. Pero está o pai de Jim, joder, ese é o verdadeiro American Pie. Perdón. No pai berverso, o pai de Jim salen todas as películas do universo expandido de American Pie antes da secuela de 2012, estaban todas. Salían todas, ainda que foron cameo. Todas. American Pie Legends, como que Star Wars, non? Que o canon bello. Eu virás todas no seu momento. Eu E tamén. hai unha que daba moitísimo asco. Bueno, hai unha. Hai varias. A do libro do amor. A do libro do amor, por favor, non vexades esa película. Sabía que iba a dicir eso. Esa película. Non vexades o universo expandido de American Pie. Dedicade o vosso tempo a sacar unha carreira ou algo máis útil. Non pagades que fixemos todos. Hai un momento de que hai o libro do amor que lle ceden, que foi escrito polo pai, polo personaxe, polo American Pie. E claro, queríanse estrenar e siguen as instruccións do libro, que fora escrito 30 anos antes. Entonces, hai unha diferencia de edad moi turbia. No, e teñen unha referencia que a mí mola moito, que é así do cine clásico das secuelas, rollo de La momia, Frankenstein, el hijo de Frankenstein, el hijo de la momia. Pues aquí son todos os primos de Stifler. O primeiro é o irmán pringado de Stifler, despois é o primo de Stifler. En cada nova película é como la saga Skywalker de Star Wars, pues la saga Stifler, ¿sabes? En cada película é un Stifler novo que la lía. Bueno, rapaces, esta conversa xa non ten nada que ver con número 13, así que vos parece se facemos unha pausiña, lavamos a cara un pouco e continuamos. Claro, falamos de American Pie, queres facer unha pausa, Eso, Bueno, eso. vale. Vamos facer unha pausa. Paco, saca el nombre de la Rosa. E xa estamos de volta aquí na caixa negra da Nostromo, despois de refrescarnos un pouco, despois desta conversa tórrida de American Pie e de El nombre de la Rosa. E continuamos, estábamos falando de películas nas que o número 13 é relevante, e o seguinte que hai que falar é inevitable se falamos de número 13, superstición, e o levamos ao terreo americano de Hollywood. O Venres 13, esa mítica saga de slasher, non? Das pelis de Venres 13, que son, non sei cantas son unha pila delas, non? Saberíades dicir número ou... Pois a verdade molaba que fosen 13. Eu faría unha estimación, Andarán por 13, buscar. Porque Jason X era 10. Pero eso conta, se contamos Jason o crossover. E se contamos o crossover, son 12. Pero Freddy contra Jason non, non? Freddy contra Jason sería a 11. Sí, porque non vai a idea que creo que non se considera canónica, Van 12. O canon de Viernes 13. O canon de Viernes 13 Legends, o mellor. O canon de Viernes 13 son 10 máis o remake.
Joder. É verdade, hai un remake que solamente é unha película. Que é unha película que incluiría as 3 primeiras. Que mellor ten Non sei se é unha... dirixida ou producida por Michael Bay. Como que dato. ten unha escena boísima dese remake na que estamos tipos ali todos fumados nunha cabana no medio do monte e alguén di como aí fora hai un tío que lleva un cadáver. Entonces máis se rín e eu estaba vendo esa película de resaca e pensando, joder, como merecedes eso que vos pase a partir deste momento? Non hai nada que vaya a suceder que non sexa merecido. Nesa película hai un momentazo no que unha rapaza que está desnuda nadando nun lago se esconde porque viu como mataron a outra persona e se pon debaixo do mítico apeadero, por chamarlle de alguna maneira, a cousa está de madeira que poñen nos lagos Sí. dos yanquis para pescar e tirarse. Sí, home, E pero pon eso, debaixo en plan, pero a ver, que poñen os yanquis tamén hai en Lugo, carallo. Que nunca virades un río, me cago en Diola. Bueno, Un pantalán de toda a vida. Pues Que está, Santiago, estás escondendo debaixo do pantalán ese, en plan, aquí non me vai ver, jajaja, jijiji, colle Jason o machete, atravesa o pantalán, mételle unha cabeza, tira para arriba e sale a tipa que as tetas para arriba e pois cae outra vez. E dices tú, gracias por resumir todas estas 12 películas nunha escena. E diste, así como comeu aceitunas, ves? O que pasa que o mellor Exactamente estamos igual. igual estamos avanzando un pouquiño de máis, o mellor era plan explicar que é Benres 13 e que tipo de pelis. De que vai, sí. Claro, de que tipo de pelis son, non? Claro. Que Benres vos quere 13 facelo. Tengo que dicir que eu non son un gran fan do slasher, non domino estas películas de... A ver, eu creo que un pouquiño non hai moito que explicar porque é unha saga bastante famosa, é un slasher basado nos acontecementos alrededor de Crystal Lake, non? Que é Acontecementos históricos. Un lago paradisíaco, no mítico que a súa beira se fan campamentos de verán, e van os rapaces facer as cousas que fan os rapaces adolescentes nas películas americanas, que todo o mundo sabe que son. E resulta que aí xa empezamos con o tramo do sexo ven por aquí. Jason estaba nun campamento de verán, era un neno un pouco raro que a xente se metía, e un día foi bañarse Era un neno deforme. e foi bañarse ao lago, mentre os seus monitores, en vez de vigilalo, estaban montando un kiki. Entón Jason morreu afogado. Desde aquela di a lenda que cada certo tempo emerxe do lago e asesina a toda a xente que está por alá, porque sí, porque podía ser unha venganza lóxica de a xente que está fodendo tal, que tamén, pero non, en general mata todo o que haxa por aí. Podería pasar en Ortigueira. Curiosamente, Jason morreu sendo neno, pero na maior parte da saga, non quero facer moito spoiler da primeira, Jason é un humano adulto de 2,10 metros, tochísimo, que é máis ancho que alto, incluso, ainda que é moi alto, e que leva unha máscara de hockey que leva a partir da terceira, se non me equivoco, porque na segunda leva unha especie de saco de fariña. Leva un saco. E estéticamente non ten moito que ver co resto. A partir de entón xa sempre levará a súa icónica máscara. É como unha saga. E a icónica arquetípica. máscara vanlle facendo rasguños e o sea, golpes, rasguños, queimaduras que se van mantendo canon ao longo das películas. Claro, ¿Sí? porque o canon deste tipo desta saga específica é unha cousa moi importante. Hai un tipo que é o guardián do canon de Viernes 13, bueno, non o hai, pero seguramente o haxa en internet, haberá unha wiki, porque hai wikis de todo de Viernes 13, no que irá contando esta esquirla que lle falta aquí na máscara foi porque Superviviente 5 da película 6 intentou golpealo cun pau de hockey e lle arrancou aí un cachiño da máscara. Eso Entón, existe, eso está aí. Probablemente existe. Hai que dicir É unha bastante cousa. arquetípica porque sí. No, eu iba a dicir unha cousa, que agora que comentades a pinta que ten Jason, non? O tema da máscara de hockey e máis o machete e todo isto. Non sei se vos decatastes que na cultura popular hai moita mestura entre Jason e Leatherface, o asasino de A Matanza de Texas. E o tipo de Halloween. Sí, ainda que Michael Myers Myers tamén Halloween é longuísima, é o de Halloween, leva un coitelo e unha máscara branca como que se fora unha cara afeitada branca con E este leva un machete e unha careta blanca. Claro, pero Michael Myers Halloween non chega a ser tan arquetípica como son, ou sea, tan arquetípica, non vou abusar da palabra, tan mítica como chegan a ser o que decía Fer, a mistura extraña entre A Matanza de Texas e Viernes 13, porque eu creo que son como a conxunción do slasher americano. Halloween non é tan divertida. Pero Halloween é bastante divertida, Eu teño visto moitas referencias a un tipo cunha máscara de hockey e unha motoserra. Eso non pasa en... Non pasa.
Eso non hai ninguna peli De que feito, que vai fixeron un tío unha así. canción de cuidado que viene Jason con la motosierra e nunca ven con a motosierra. Pero ata nos Pero eso, Simpson teño visto coñas disto claro, de a máscara de pero hockey a eso motoserra. Esos Joder, son pero porque moitas veces o público completa as películas con cousas que non sucederon nela, pero, por exemplo, non siento las piernas de Rambo, nunca se di en Rambo, é unha coña que se copiou hasta a saciedade, que incluso o propio Stallone facía coño en Ants, que el doblaba o personaxe este que tamén perdía as pernas, por decir de alguma maneira, e decía que non sentía as pernas. Pero eso Ou, hai por unha exemplo, parte, eso hai unha parte en Acorralado en Rambo 1 na que el fala dun incidente que tuvo cun neno en Saigón o que lle estoupa unha bomba e queda sen pernas. Entón el berra no tenía piernas e a xente eu creo que cambiou no ano siento las piernas, como se el falara das súas propias claro, como pernas. Stallone Sí. fala dunha forma tan clara e tan ben pronunciado. É que non a vin en inglés, eu falo da dobraxe española, non? sí, no, pero eu creo que en xeral son estas ocasións nas que o público completa a película. Por exemplo, cando se cita mal un momento de revelación de Star Wars, habitualmente dice, claro, cando Vader di Luke, soy tu padre. E Vader nunca di Luke, soy tu padre. Di, no, yo soy tu padre, en resposta a unha frase de Luke. Son ese tipo de cousas que o público cambia o seu antollo. Eu creo que o público Luke, creou... eu son teu pai. Fixo un crossover definitivo. Pero o señor Jason foi ao puto espacio. Cousa que ningún dos outros asesinos fixo. É verdade. Foi Unha ao puto película espacio. de nombre impronunciable porque non sabemos se se di Jason X ou Jason 10 ou Jason parte 10 ou Jason décimo, porque Jason é unha X. Jason décimo, legítimo ordeiro. Borbón. Ordeiro, Jason décimo Borbón. Sí, ou se porno, porque estou bastante convencido que de pequeno cando vi Jason X pensei que era algún tipo de adaptación porno ou algo así, sabes? Eso pasara a min Seguro que que pedía hai. triple X, pasara a min que pensei que algo de por aí van os tiros, pero non. Oxalá, porque a peli manda carallo, pero no tema de Jason, eu a que sí que vin é Freddy contra Jason, que comentábamos antes. Eso é todo o que me expuxen eu a este asesino. E un momento turbio de xente de festa no millo e que chegan Freddy e Jason, ese película, un momentazo. No. Ademais, recordemos o argumento da película que é genial. Freddy non se aparece nos soños porque a xente xa non pensa nel, entón decide desatar unha oleada de caos en Crystal Lake, revivindo a Jason e facendo... No, trae a Jason de Crystal Lake, facéndose pasar por a Elm Street, facéndose pasar por súa nai, en plan, Jason, eres un inútil, pasa aí a matar adolescentes agora mesmo que tes habitacións sen recoller. Tes os adolescentes sin matar. Estás moi quieto, Jason. Sal dese puto lago que estás moi cómodo aí, sumergido e afogado, deixa de facer cousas inoportunas e ponte a matar, que é o que tes que facer a tua edad. Pónteme a matar adolescentes, que hai mucho porro e mucho sexo por aí adiante en Elm Street e que non vaya yo, que non vaya yo e los recoja. E los encuentre. Que non vaya yo e los encuentre Sí, pero esto teño que dicir que claro, eu non o vivín como un evento cinematográfico da hostia, pero moita xente sí, non? Porque eran como dúas sagas míticas deste contámolo como terror estas películas, sí, ou de feito, Jason 9 sí. xa termina porque xa venderán os dereitos de Jason a fábrica de ideas que nos trouxo a Freddy, xa lle venderán os dereitos. Entón, o final de Jason 9, que é unha peli malísima, acaba con que matan a Jason, é arrastrado ao inferno por unha serie de brazos, arrastrado ao inferno, tiran del pa terra pa baixo, tal cual, e queda a careta aí encima dunha toupeira, o sea, hai unha toupeira e a careta de Jason e sale o guante de Freddy e marcha ca careta e así acaba a película. Peli malísima, pero con mellor final o mellor promesa de final de historia. Non se sabe que engaña, non? O final queda un pouco aí. En Freddy contra Jason, no, sí. Eu creo lembrar, bueno, podemos spoilear porque ten 20 anos. Saía non piches a peli, para aquí vai na ver, retoma. Saía Jason do lago ca cabeza cortada de Freddy, claro, e Freddy miraba a cámara e guiñaba o ollo. Sí. O combate gana o Jason.
O sea, Jason derrota a Freddy. Otra cosa que Freddy diga, jaja, como soy Freddy, soy super gracioso, pues algo estarei liando. E Pero ademais, porque Freddy, por moito non que é un mates no dato- mundo real, sempre estará morto no mundo dos mortos. O sea, isto non é un dato moi coñecido. Freddy contra Jason ten unha secuela en formato cómic, non é unha Con secuela en Ash. formato película, con Ash que se chama Freddy vs. Jason vs. Ash de Evil Dead. O sea, que iso sí que é o crossover definitivo. Non é porque demasiado, pero a en idea é Jason moi graciosa. 9, en Jason 9 introducen que Jason é Jason porque súa nai leo o Necronomicon nun momento dado, fuera de cámara, escolle, sabes? Estaba traumada e fuera de cámara, colleu o Necronomicon, leu por aí, resucitou o seu fillo en forma de persona que vai asesinar a porretas. Claro, porque volvo a dicir a pequena incoherencia entre o feito de que cando Jason morre afogado no lago é un rapaz, pero despois é adulto e está tochísimo. E eso nunca se explicou convenientemente na saga. E en Jason toma Manhattan, van Jason hasta toma Manhattan. Manhattan. Jason toma Manhattan, é un Ese capa peliculón. un punk, acórdome. É un peliculón que van nun barco, e toda a película nun barco, porque querían rodar en Manhattan, pero é carísimo rodar en Manhattan, entón fixeron 3 escenas en Manhattan. E para matalo, caen como nas alcantarillas e dicilles un traballador, corred, que van a venir residuos tóxicos por aquí, que van a venir residuos tóxicos por aquí, iros. E tú en plan, como que van a venir residuos tóxicos? E de repente ven unha marea de auga verde, pero aquelo é como se viñera un tsunami de auga verde que atropella a Pero sempre Jason, foi o tóxico en Hollywood, eso sabe todo o mundo. atropella a Jason esa luz de auga verde e de repente Jason encolle e é un neno e está morto. Estamos seguros de que esa luz verde non é un plano de descarte de Robocop? Da cuba de ácido que se carga o tipo que dicía antes, Fer? Porque entonces, entre ese tipo de películas, eu estou convencido que moitas veces a metraxe, sabes, circulaba, reutilizábase. O mellor de Robocop, o mellor de Robocop é cando atropellan a ese tipo verde que se desfai. Claro. Por eso digo, estamos seguros de que non hai aí un cruce de E é metraxe. o mismo residuos tóxicos que salen nos Simpson cando graban a película do superhéroe do Simpson, de Radioactivo Man. Pero escoitade unha cousa, para joder, hai 10 pelis, para alguén como a min, por exemplo, que non vin ningunha, bueno, vin Freddy contra Jason, e que se quixera meter na saga, vos que dicides que vai en plan secuencial, empece pola primeira e tira para Empeza diante. por Freddy contra Jason. Claro, pero Xa o fixo. eso xa o fixen, Claro. seguinte paso, non non sei, decidime algunha Sabes? que vos Depende molara da máis. experiencia que queiras ter. Depende da experiencia No, que queiras ter. Eu Si creo que queres- as pelis de Jason son todas intercambiables. O sea, podes ver na orden que che dé a gana realmente porque non ten sentido. O sea, que dá igual, A non? ver. Que dicir, mira, colla que che toque, xa ves como son, que se che mola ve máis na orde que queiras. Eu desinto aí. Hai unha que é prescindible na que Jason está morto e o sustituyen por outro tipo, pero folles moi mal nesa película. Non me acordo ningún. Cal é esa? Hai unha na Das que clásicas. o neno quedou traumado e ora é un adolescente que está como nun loquero, nunha casa. Entón, un dos que convive con el vaise a pinza e mata a outro, entón o seu pai empeza a matar xente. Soame esa. Ese é prescindible, pero non me acordo que número ten. Se o que queres é pasalo ben, podes mirar o remake, que che resuma as 3 primeiras e é mucho máis loco. De que ano é? Mais ou menos? 2009, por aí, 8, 9. 2008-2009. Despois hai outra, non me acordo que é que o tema é que non me acordo da orden das películas, pero hai unha na que colleron Carrie e enfrentaron a Carrie contra Jason. Pero, joder, Colleron- como lle mola, Jason é o pitbull das pelis de terror, non? Que sempre Colleron, ten non lle fits chamaron con xente. non lle chamaron Carrie, pero é unha nena con poderes mentales que está traumada porque matou ao seu pai cos poderes mentales, entón saca a Jason do lago por error e Jason empeza a matar xente porque é o que fai, o tipo tampouco é funcionario de matar porretas. Entón empeza a matar xente e a tipa pois pelea con el con poderes mentales, empeza a tirarlle cousas coa mente, intenta forcalo con un cable, bueno, así. Estamos seguros de que eso non era un crossover con Star Wars, non? Pois non o teño moi claro. Bueno, No momento no que A do espacio era o crossover con Star Wars. Bueno, sobre o 13, Benres 13, hai que dicir que ten un número, esta fobia o número 13, non? Que sería, a ver se o digo ben, a trisca aí de cafobia, é o medo número 13,
pero é que tamén existe esta fobia o Venres 13, non? Que é, a ver, a corte, a ver se o has dito ti isto, porque... A ver, teño apuntado, espera. Déxame buscalo, porque ten un nome enrevesado tamén. Guerreiro número 13, no. Sí, telo Teño máis aquí. arriba. Friga, triscaidocafobia. Eso é. Medo Vedo o Venres 13, pero bueno, aí quedan estes So, consellos. tes que ter moito medo ao viernes A ver, 13 eso para na miña pronuncialo. Chamámoslo repugnantes, pero bueno, pode ser que sexa friga... Joder, é imposible, tío. Eso ten que ser unha bacteria. Ciga Pode ser unha castroitofobia. Cigafobia. Pues Que Sí, medo sí, ama, sí. é igual. Se un médico Medo a che dice sindicarse. Eu digo, en plan, doctor, por favor, eutanasia. Eutanasia xa, porque non pode ser... Fobia, Vas ao teu médico de é o que ten cabeceira. Amancio Ortega. Mira, eu autodiagnostiquei me teño frigaedocaidestofobia. Bueno, continuamos Eu, con... un momento, vou consultar Wikipedia. Bueno, vamos a continuar con temas do 13. 13 a secas, escrito en números romanos, era o nome dun videoxogo, dun cómic primeiro, e un videoxogo despois da PlayStation 2, que me acordo eu, que conservaba esa estética de cómic que foi moi comentado no seu día, inda que teño que dicir que eu só xoguei unha vez na súa modalidade multiplayer e non sei nada da historia. Non sei se vos xogastes ou lestes o Eu cómic. xogara no seu momento nun ordenador, pero só non lembro que era, o sea, costábame xogalo porque era este tipo de dibuixo que se parece a joder, non me sale agora o xogo este que tamén é no espacio, pero que está dibuixado. Bueno, dibuixos no Conta ese espacio. xogo? Pero da época da Play? No, é bastante recente. Pero Pero basicamente é iso. A min cóstame moito xogar os xogos nos que o debuxo pretende ser debuxo, non sei se me explico. Sí. Ten este colorido cómic, como que me forza moito a vista. xa. Eu xoguei no pouquiño, teño unha pa Play. Estou maior. Xoguei así a primeira fase ou así. Era interesante, o que pasa que, bueno, naquela época, supoño que tiña algunha cousa que me gustaba, que me cuntía máis para xogar, e non o seguí moito máis alá. O Pero... Borderlands era o xogo de... Borderlands. Que se parece a estética moito, sí. Sí, parecese moito a Borderlands. Vou meter aquí unha cuña. Teño que dicir que hai unha vila de Galicia que non vou nomear, a que eu e máis os meus amigos nos referimos como Borderlands, porque a única vez que fomos aló tratounos todo o mundo como carallo. Todo o mundo era super borde connosco, entón desde entón nos referimos a ela como Borderlands, pero non vou pensei que te referías a que era super post-apocalíptica e vou te dicir entonces é Ferrol, fijo. Canta claro, onde pasou eso? Non vou dicir que sitio é, pues únicamente direi que é lugar de nacemento. En que provincia? Únicamente vou dar unha pista, é lugar de nacemento dun persoeiro da cultura galega que cando che pasa eso na vila esa dis: "Ah, carallo." Fin, aí o deixamos. Uns pican e outros non. Non queremos falar mal do Nesa vila uns pican e outros non. Estamos de repente na TVG no programa ese de A Vila Oculta. No, non sei nin o que é. Vamos, cambiando que temos 3 oportunidades. Hai un programa da TVG no que non che din como se chama a vila, tens que adivinala e vanche dando pistas como a que acaba de dar Fer. Rollo, bueno, neste sitio trátame fatal. Perdón. Bueno, a peli tampouco a viste, supoño, de 13. Eu a verdade que non a vin, pero bueno. No, eu a película, a verdade, que desconocía que houvese hasta que falamos o outro día. Sabedes que peli que leva o número 13 me mola moitísimo? A ver, veña. 13 monos. 13 monos. Xa estamos, xa 13 monos? Xa empezamos. Pero son cale 12 13 monos. Son 12 Como monos. que son 12? Son 13. Son 12 no, monos. Paco, son 12, Eu estou casi seguro que son 12, vamos. Que son 13, joder. Un fallo moi mítico o decir 13 monos, porque claro, 12 un número que non venga a conto, e 13 é un número moi... Pero 13 é un número posapocalíptico, non me jodas. 12 monos, pues
Pois 12. Pois veña, pois falamos de 12 monos, aínda que non Veña, sexa solamente porque 13 monos. culturalmente toda a xente di 13 monos. Sí, pero bueno, 12 monos, unha peli do 95, que tengo que dicir que eu pensaba que era máis noviña. É do 95. É do 95, peli do 95, con dirixida por Terry Gilliam, que eu tampouco souben ata despois de vela, pero sí que é verdade que moi Terry Gilliam ten un aire rollo Brasil. Protagonizada por Bruce Willis, cun papel secundario pero moi destacado de Brad Pitt. De Brad Pitt. Prácticamente nos seus inicios, Brad Pitt daquela era un chorbito, estaba rincando. Pois non o sei, a verdade. Eu non era Hombre, no consciente, 95 si pouco tiñan dado. non era consciente E de que fixera era tan... Thelma e Luis pouquiño máis. Non sei se ven nunha fixera aínda, creo. Fixera seguro Valoito un pouco. Unha rubia entre dos mundos. Una rubia entre dos mundos. Cool World, película nunca es? viches? Joder, hostia, non vistes Cool World? Bueno, No. non é boa, pero o que mola é que rollo que quieren gañar Roger Rabbit, sabes? Que medio de debuxos, con persoas interactuando con debuxos animados e tal. Estarnos retando a ver esta Claro. película para o seguinte No, programa. Esa película probablemente fixeran como que viu Paco pos Goya, para intentar coller o para intentar gañar Goya, unha rubia entre dos a mundos. animación real. Pois mestre Mateo. Que para o seguinte ano podemos rodarnos unha que se chame Post Goya, rollo post-apocalíptico, no que repartan premios. Bueno, Vale, xa está. vamos falar un pouco de que vai a peli esta. A min gustame moito esta película, pareceme que está moi guai. Ainda que é verdade que destas pelis que Envelleceu mal, Sí, tú crees? Pois non sei Envelleceu que un pouco mal. non sei que che dicir porque, joder, ten que ter certo fandom porque se fixo unha serie de 12 monos. Hai unha serie de 12 monos. Hai unha serie de 12 monos. Hai uns anos houve unha serie que non a vin, pero a peli está moi Pero guai. creo que como historia de viaxes no tempo cíclico, por chamarlle de algún xeito, non? Isto de Sí, circular, sí que é un tema que despois estuvo moi manido e por comparativa queda tocada. Sí, pero a película, bueno, como dixo aquí Paco, trata dunha sociedade posapocalíptica, unha sociedade na que ocorreu un evento bastante misterioso que levou a humanidade ao colapso. Entón, uns científicos consiguen facer unha máquina do tempo e mandan a Bruce Willis ao pasado para averiguar que foi o que aconteceu porque non están seguros que foi o que acabou digamos ca civilización humana Por que comía unha mosca? É para evitalo. Aí non me acorda, tío. Non me acorda de... Porque mandábanlle como misións, o tipo metían nunha máquina, unha máquina de rayos como a Terminator, non? Salían uns rayitos e nada, ahora estoy en esta escena, ahora estou nun loquero, tal. Pero hai unha escena na que se come unha mosca. Colle unha mosca, mete na boca, traga, e como que lle servía para algo. Entonces volve ao futuro e dicen, menos mal que comiche a mosca. Esa mosca danos... Alterou o pasado. Para eso lle vale, supoño. Como vas a alterar o pasado comendo unha mosca? Sí. Pois como Homer Simpson cando alteraba o pasado por cargarse un cabaliño do demo. E non podes tocar nada do que haxa, ter o que deixar todo como estaba. En plan efecto mariposa? Claro, non podes ter relacións sexuais con un antepasado teu para derivar en ti, como lle pasou a un héroe tamén da cultura pop. Como lle pasa a Fraio de Futurama. Frai. Hostia, se fodera consigo se fodera con un parente sí que sería unha peli innovadora, pero non, come unha mosca. No, el sabe que no pasado algo correu cun grupo que se facían chamar os 12 monos. Entón, ali no pasado trata de averiguar quen son estes Quenes tipos son... e todo eso. Sí. O que pasa que acaba pois eso nun loquero, non? Acaba aí nun psiquiátrico e aí empeza a coñecer xente. Unha peli así tampouco quero contar moito. Chegou máis. moi en plan Kyle Reese tamén, o tipo en plan que se va a acabar el mundo. A ver, Sí. no, tío. O sea, Claro, hai que a un tua misión perfil máis baixo, mellor, non? perfil máis baixo, sabes? Claro, pero eu aí sempre tendo a darlle a razón como lle pasa a Kyle, a xente que viaxa ao pasado, porque realmente é en plan
joder, que farías ti nesa situación de viaxar ao pasado e evitar unha desgracia? Como empezas a evitar unha desgracia? Onde está o momento no que podes evitar? Como en Terminator. Como evitas a Segunda Guerra Mundial? Matando a Hitler? No, porque mellor hai outro Hitler. No, Sabes? pode ser peor, pero tú podrías incidir en feitos na túa propia liña temporal, ou que sei, podo viaxar ao 2020 e comprar kilos e kilos de mascarillas antes de que tope o mundo e despois Campaña repartilos. en contra de comer pangolín. Don't eat pangolin. Pangolins Sí, pero are seguro que friends. se fago esa campaña, seguro que se genera un virus moito máis turbio, comendo como Carne din humana, como somos en South caníbales que Park, empeza a pandemia. que fode con bichos moi aleatorios e como empeza a pandemia. Si, eso pasa en South Park, hai un capítulo especial da pandemia. Que, por certo, eso, 13 monos, digo 12 monos, eu vina antes da pandemia, despois vina post-pandemia, e digo, o mellor non debía ver esta película post-pandémicamente falando. Xa non é tan graciosa, sí. Eso pasa con todas as películas. Digo, con todas as películas de pandemias que houve nos últimos, o sea, que houve antes da pandemia, ahora todas son como que non fan gracia. Ai, que inxenuos éramos, non? Noteino moitísimo en The Last of Us. Contagio. Non sei se estades vendo The Last of Us. Estou, sí. Os momentos referencia a Kobe, cando están falando así de cando ven a dos a conferencia do primeiro episodio ou a tipa que é investigadora de fungos, que é moi... E ahora que hacemos? E tú, mierda, isto xa o... É que ahora hai unha tendencia que a min recordame o mítico meme de DiCaprio en Eras una vez en Hollywood cando fai así, hai unha tendencia a meter coñitas de referencia a pandemia en todo, para que en todo digan, plan, mira, somos nós. Yo estuve aí. Non se bombardeou a gente, pero casi, un pouco así. Sí, hostia, me pasoume un pouco en vendo Glass Onion recentemente que teñen que buscar que toman esa molestia de buscar unha excusa para que os protagonistas non teñan que levar mascarilla, non? Pareceume moi curioso de... Porque a mí o tema da pandemia non ten nada que ver, introdúceme unha dúbida moi forte que é nos universos cinematográficos houbo ou non houbo pandemia. É dicir, se mañá botan unha nova que non van facer de Jungla de Cristal, en Jungla de Cristal entre as 5 e as 6 habería pandemia ou non habería? Eu é algo que me estou fijando moito tamén, porque hai pelis que o tratan con naturalidade. Hai unha en Filmin que se chama Un polvo desafortunado, que é malísima, pero é divertido. E vai dunha profesora... No, é unha profesora que se grava a miña biografía. É unha profesora que se grava fodendo e o vídeo no que está fodendo é difundido e entón todo o pueblo se entera, non? Pero aí xogan cas máscaras e fan escenas con máscaras bizarras, como que xogan co concepto e pareceume moi guai. Aproveitan que están en pandemia para meter as máscaras como algo gracioso e diferente. A cousa curiosa, teníamos que facer algo rollo thumbs up para 12 monos aquí, eu digo sí, recommends 12 monos, a corte está un pouco habitativo. Eu solamente vi unha vez, recoñezo que había porque estive todo ese tempo tan calado deixándovos falar para non meter moita pata, porque eu vi unha vez e de resaca. Entón, probablemente non entendín a mitad da película, probablemente se volver a ver entendería moito máis, pero eu recordo que sí que me gustara. Tamén é certo que é moi difícil, que a mí non me gusta unha película de Bruce Willis. O sea que, positivo. Eu estaba pensando ahora mismo en Bruce Willis viaxando no tempo, eu se me a cabeza Loop. Non sei se a vistedes. Sí, que tamén é máis... Sí. Que aí sí que ten este rollo de moito mellor, para min é moito mellor Looper, porque sí que collo o de viaxar no tempo e o de incidir no teu pasado / futuro de outra maneira moito máis fiada. Sin ánimo de spoilear moito, Looper, o tema das consecuencias do pasado sobre o futuro, levas ao último extremo, sabes? É unha película que che conta dun punto de vista realista o que acontecería se se tivera acceso a esa tecnoloxía. E ten unha ambigüidade moral que a mí particularmente gusta de moito. Moi guapa, a verdade, Looper. De feito, teño ganas de volver a ver. Só vi unha vez, cando saiu, e sí que me molou. Pero bueno, continuamos co tema de hoxe, con películas con número 13. Unha película...
moi curiosa porque un pouco de profecía, narra uns feitos que son de profecía autocumprida, verdade? Que estamos a falar da película Apolo 13, que esa película que narra os feitos reais que ocurriron nesa misión Apolo, que era terceira misión tripulada a Lúa, pero que nunca chegou por mor de certos problemas que tuveron os astronautas en órbita, non? É unha película... eu, sabedes que sempre pensei que esta peli era de Spielberg, e resulta que é de Ron Howard. Non... colleume un pouco por sorpresa, non sei por que tiña eu asociado a Spielberg aquí. Non sei se é un tema de producción ou algo así, non sei se saberedes dicir. Sóname que algo ten que ver, pero tamén é certo que Ron Howard é un pouco o tipo o que chamabas cando Spielberg non estaba disponible. Pensei que ese era Robert Zemeckis. Spielberg é outro exemplar, eso Spielberg serie B. Despois está JJ Abrams, que é Spielberg serie Z, xa directamente. Alan Smithy. Bueno, la película é protagonizada por Tom Hanks, aquí un pouco facendo ese papel mítico de por eso pensaste que americano, sí, Tom Hanks facendo de Tom Hanks. Claro, sí, un pouco ese papel de Tom Hanks de americano modelo, non? De que lle mola tanto que o pai, a ver, Julia Roberts era a moza de América e Tom Hanks é o pai de América, básicamente. O xenro de América. Do fogar perfecto, vamos. Que o cuñado de América. Tom Hanks fixo algunha vez de malo. Tom Hanks. Discutiblemente, atrápame se podes. Pero non era malo. Pero non era malo tampouco. No, malo non era. É antagonista, digamos, pero non. Sí, pero Tom Hanks é sempre un espírito bondadoso e noble. Bueno, perdón interrumpir, Fer. No, está protagonizada por Tom Hanks. No, que va, esta película protagonizada por Tom Hanks. No, pues o papel de Tom Hanks astronauta é un pouco como Action Man, non? Que cambias o traxe e xa está. E teño que Homer dicir... Simpson. E teño que dicir que a mí me mola moito, porque eu, claro, non me atrevería a autodenominarme astronauta frustrado, porque creo que para ser astronauta frustrado tes que ter tentado ser astronauta en algún momento da túa vida, pero sí que como persoa que lle tería molado ser astronauta, desde neno lle molou todo o tema do espacio, empatizo moito cos protagonistas desta peli, porque máis aló de pasalo mal no espazo, porque quedan atrapados, non saben como van facer para volver e todo ese drama, está ese tema de estuven a piques de chegar á Lúa e non o conseguín, non? Está ese rollo de ansia por explorar, por acadar ese soño e non conseguilo, esa tristura que vai acompañada. E toda a peli está tinguida disto, non? Porque incluso o primeiro, antes de que saia a propia misión, hai certos problemas cun piloto que porque pasou unha enfermidade non o deixan, meten o sustituto, non o deixan ir, o tipo está jodido porque perde esa oportunidade que tan pouca xente ten, non? De ir ao espacio. Hai un pouco todo este rollo de soños, oportunidades perdidas, e despois tamén está o tema de que para os astronautas o tema da Lúa, o tema de viaxar ao espacio é como algo que eles sinten o máis importante nese momento, e sin embargo tamén ves nesta peli como xa era o terceiro lanzamento á Lúa e a xente empezaba a sudar os collós os viaxes ao espacio, non? Era como que como o primeiro no Simpson. era a puta hostia. Como no Simpson que mandan a Homer para subir un pouco o nivel. Mandemos al americano promedio a la luna, que si no, no hai dinero. Pois viste esa peli esta de Ted, a de Seth MacFarlane, a do osiño de peluche? No, eu non a vi. Pues, Sí. O principio de toda esa peli digo unha cousa que me mola moito. A peli non está tan... É divertida, pero bueno, sen máis. Pero hai unha parte ao principio no que, bueno, pois o oso, por arte de maxia, cobra vida, o osiño de peluche. Entón, vese como o principio é un acontecemento con un osiño de peluche fale e van a programas a entrevistalo, convírtese en algo tal, pero di que, como todo na vida, chega un momento en que a xente lle suda os collós. Donde que a xente, ainda a cousa máis extrema, máis guai que pode pasar, co suficiente tempo convírtese en normalidade. A pandemia. A pandemia, sí. sí. Esta máscara e despois, outro día cando quitaba no autobús foi como fora.
Entón, isto é un pouco igual, non? Os viaxes á Lúa que no seu momento foron aí pois algo de que toda a nación estadounidense unida e parecía que empurraba os astronautas e no terceiro viaxe xa era como que, bueno, cambia Hasta a que tele. puxeron parada de metro na luna, joder. Cambia a tela aí que empezou o pasapalabra de Estados Unidos, ¿no? Outra vez a Lúa. Claro, entón os tipos Non poderán ir a outro sitio que este máis guai, Excepto, curiosamente, a única peña que lle importaban as viaxes á Lúa de verdad eran os conspiranoicos que din que non se foi. Eses eran os únicos, igual que na pandemia, ao final os únicos que atendían a as novas medidas del gobierno, que nos quieren oprimir e apresar e tener en casa, eran a puta peña negacionista, eran os únicos que les interesaba a cuestión. Son os guardiáns do interese polos Vistedes viaxes á unha Lúa. que se chama Apolo 14, no cunhas pedras Evidentemente mataban que sí. xente. La duda ofende. E Con- iban á lúa e o polvo da luna te mataba. E Como, os soviéticos no? chegaran antes, pero claro, foran Sí, comidos por sí. pedras. Chegan á Lúa e atopan un módulo soviético e din, hostia, que pasou aquí? E as mostras da Lúa que collen e meten na nave, pois empezan a, hostia, rompeuseme un cachivache random da nave e movidas así. A renotada aí para os seguintes episodios pelis da Lúa random, porque vense obviamente unha pila delas, porque Iron Sky, Moonfall, Hai unha de na que sale Ron Perlman que é na que graban o falso alunizaxe nun Hostia, buenísimo. Sale Ron Perlman e sale Ron o de Ron e Hermione de Harry Potter. No sé si o de Ron e Hermione. Para ti a peli é Ron e Hermione, non é Harry Potter. Porque un puto Harry Potter non fai nada, joder. Está aí en plan super egocéntrico e quen lle fan os deberes é Ron e Hermione, sabes? É certo. Paco, ti viches a peli do calamar que se xira e di, es unha trampa. Bueno, non sei se vistes Apolo 13, a min a verdade é que, bueno, é unha peli que interesa moito o espacio e tal, e gustoume, pero sí que é verdade que non é non foi unha peli que triunfara moito no seu día e é verdade que baixa moito o ritmo moitas veces, pero bueno, a min gustoume. Tom Hanks tamén fixera de piloto que espeta o avión nun río, non? Non, nunha illa, en náufrago. No, carallo, pero el ti dis esta de sí, home, que fai de Sully, non? Ou algo así, que se chama tipo. Vale, sí, que foi o que pasou na vida real, sí, do aterrizaxe en San Francisco. Non, San Francisco non, joder, en Washington ou Nova York, nun puto río helado. Penso que en Nova York, que foi no Hudson, pero non estou seguro. Sí, creo que sí, que fixo un aterrizaxe hiper difícil e salvou o día, tal, sí que fixo Tom Hanks. O sea, mola. A verdade que creo que Apolo 13 non a vin, penso que non a vin, pero se non me equivoco a película recolle esa gran frase que todo mundo, non, que é histórica, que todo mundo di despois, que Houston temos un problema, que é a mítica frase que cando a cagaches pois pensas en como vou distender o ambiente antes de admitir que caguei. Pois Houston temos un problema. Que Houston é un lugar, non é un fulano, que eu tamén é unha cousa que estaba moi... Pero ademais así, Houston é un can, joder. É unha forma de escaquearte porque non é a gueina eu, sino que pásala a plural. Temos un problema. Oiche, Paco, claro, Houston é o can, unha cadela é Lúa e o can é Houston, non? Para Apolo 13. Sería un peliculón. Bueno, veña, da bondo con Apolo 13, vamos co seguinte. Aquí o seguinte, a corte do director Paco, queres nos contar algo? Estamos falando de 13 Rosas, unha película que eu considero que é o musical da Guerra Civil Española, porque se te ves a puta película están non sei canto dura a película, poñe que 90 minutos. Perdón unha cousa, estaba anotado na lista do musical, pero pensei que non se iba a atrever a dicilo. Eu non duvidei en ningún momento que diría. É unha peli que dura, e poñamos que 90 minutos, e 40 dos 90 minutos cantan o cara ao sol. Eu reto vos a ver esa película, porque eu estaba desesperado no cine, en plan, o sea, eu entendo que é un drama histórico e que van a matar a estas mulleres. Pero sabes por que fixeron eso? Para ir a categoría de musical dos Goya. No musical nos Goya. Era para presentarse. Era a porcentaxe mínima de cantos e van por os Goya por cantar. En serio, o sea, eu quería ver o mítico drama de
de Guerra Civil e me atopei con que puxeron un CD de grandes éxitos del franquismo. E eso me enfada 40 muchísimo. minutos cantando Cara al Sol é un pouco ir no coche con Es Radio posta, non? Mais ou menos. E esa é a miña apreciación sobre 13 rosas. Vale, moi ben, pero thumbs down, entendo, non? O sea, te viños para baixo. Bueno, Recomendarías 13 rosas ou non? Se che gusta o Cara al Sol, sí, é un peliculón. Se che gusta o fascismo? Si te gusta el fascismo, es tu película. Falando de cousas que E hateamos... Madrid, se che gusta o fascismo en Madrid, es tu película. O fascismo, Madrid, o Cara al Sol. E seguindo co tema de cousas que hateamos, Fuco, vasnos falar de que película? Vamos falar perdón, dun doblete. Estou tan emocionado que ata quedo afónico. Imos falar de dúas películas que comparten título, quitando que unha ten artigo e a outra non, porque unha é un remake da outra, e o título é bastante evocador. A película original chamase Os 13 fantasmas, as 13 fantasmas, e o remake chamase 13 fantasmas. Eu non sabía que había un original, sabía que había un remake porque me acordaba vagamente de que a botaban no cine cando éramos rapaces e que era a mítica película que puña máis a 18 non me deixaban ir ver, e agora recoñezo que estou contento con o antigo sistema de calificación por idades porque me apartaron de ver esa película naquele momento e, bueno, tive que tragar agora de adulto e a verdad parece bastante mala. Pero vamos a empezar polo principio. No ano 61 filmouse unha película de serie B con este código de censura que corte do director controla máis que a min e despois se tal podenos orientar un pouco sobre como funcionaba. Fixeron unha película que eu estive mirando porque sempre que vexo unha película despois gustame ler críticas da mesma, non antes sino despois para ver se a xente pensa máis ou menos como a min, e atopei unha crítica bestial en Film Affinity que eu podería autoatribuirme e dicir non, a frase é miña, pero non, recoñezo que non é miña, que é esta película un capítulo de Scooby-Doo porque é un rollo hiper naif como de cine familiar, hai o mítico rollo que hai uns fantasmas e tal, pero o auténtico villano é un ser humano, digamos, e todos os personaxes actúan dunhas formas hiper de teleserie, por exemplo. A película vai de que uns tipos que están sendo desahuciados, non desahuciados, por tipo profesor universitario, e cobra fatal, soname de algo de historia, chaman un día mentre está dando unha clase, vai coller o teléfono, e a muller a que lle está levando todos os muebles a casa mentre fala con el. En plan... Oye, escena cómica. Pagache, que cómica, pagache o alquiler deste mes? Sí, non sei que, un puesto de tal, no, creo que se me olvidou. Bueno, cantos cartos nos quedan na conta? Non sei, $3. Bueno, pois que sabes que nos están levando a vajilla e tal, e hai uns tipos levando esos muebles, e hai un momento no que a tipa di, e di el, que pasa, né? Que me acaban de levar o sillón, e os tipos están levando o sillón onde ela estaba sentada. Sí, levan o teléfono. Pero entonces chega unha solución máxica, que é que o tipo ten un tío que ele pensaba que levaba 20 anos morto, pero non acaba de palmar a semana pasada. Entón chama ao abogado e dille, mira, o teu tío morreu, e deixouche unha casa da hostia a condición de que vivas nela. É a única condición que che poñemos. Entón o tipo parecelle raro, pero vai. Todo isto empeza porque o neno, o seu fillo, no seu cumpleanos, pide por favor, como desexo mentre sopla a vela, conseguir unha casa con muebles. O que pasa que o Deus, ou que sexa, un cabrón que dille unha casa con muebles e 12, non 13 fantasmas, neno, para que pases aí de puta madre. Estaba pedindo un deseo a mano do Simpson. E que la casa tenga muebles. La pata de mono. Entonces, muebles hai. Bueno, a lo mejor hay algún fantasma por aí perdido, pero muebles hai. O sea, o que eso fa cama e cociña e menaxe e todo, eso está de puta madre. Entón, para vivir ali, resulta que o tío, o desaparecido do protagonista, dedicábase a cazar fantasmas, sabes? Podía ter un tío que coleccionase moedas de outros países, que coleccionase camisetas do Depor, que coleccionase mil movidas, pero non, colecciona fantasmas. Caza fantasmas, tipos caza fantasmas. Estás olvidando dun dato importantísimo. Esta película é dun tipo que se chama William Castle, que se dedicaba ao circo e se pasou ao cine. Entón, vendía a experiencia. Marvel, hijos de puta, Marvel... Xa houve alguén que inventou eso antes que vos, Marvel, en blanco e negro. Entón, señores de Marvel, este señor nos anos 60, esta película inventou unhas gafas
que tú, a peli en blanco e negro, pero nun momento dado toma un colorciño azul e tú collías esas gafas e se creías nos fantasmas tiñas que ver por o lado vermello das gafas e se non creías nos fantasmas por o lado azul das gafas. Entón eran diferentes formas de ver a película, nunha salían fantasmas e noutra non. E tamén era o que fixo, non sei se vistes unha película que se chama House of Hunter Hill, que Vi un remake. pois a peli original é como diste, é como o remake, pero en realidad hai unha persona humana toda mala que é a que fai o plantexamento da película. E Bueno, se fai pasar por morto, etcétera, etcétera. Bueno, pois deixo Pois explicar despois das gafas. nesta original hai unha idea que a mí parece boísima, que tamén se recolle no remake, que é que hai unhas gafas que che permiten ver os fantasmas, que era o que o tío utilizaba para cazalos. Bueno, pois esa historia, a mí se me dice eso nun guión, e eu son un guionista da película, o produtor, digo, hostia, que de puta madre, unhas gafas para ver fantasmas. Espero que haxe un montón de escenas nas que un personaxe está acojonadísimo sin as gafas, pero lle escoita algo, coloca as gafas e vexe un fantasma. Non hai ninguna escena así. Esas hai nas no remake. Pero no original non as hai. O das gafas para ver fantasmas, esto non pasaba en Scary Movie 2, que estou pensando eu agora. Sí. Tamén. É que Scary Movie 2 eu creo que está É basado unha parodia en desto. fantasmas. Scary Movie 2 é unha parodia do remake De porque fantasmas. o remake de 13 fantasmas ten cousas mellores que 13 fantasmas, que, por exemplo, a casa a que van non é unha casa normal, é unha casa É como de un puzzle. cristal que é como un puzzle, se vai reconfigurando cada certas horas e os fantasmas están dentro desos cristais. É un tema moito máis sobre o turbio. remake hai que comentar unha cousa que un pouco por liña polo que vas. A película original non ten moito máis que isto, podela ver. A ver, é unha película serie B que se che gusta o xénero, realmente eu entendo que incluso a podes disfrutar, aínda que a min pareceme que está moi embellecida. E no remake, que tamén ten 20 anos, está embellecido da hostia, pasa o que pasaba moitos remakes da época, que era collían películas que originalmente eran de terror moi ñoño / frouxo e facían películas tirando a gore. E neste remake de 13 fantasmas hai un par de escenas hipergore que dixen, en plan, a ver, tío, xa non é un capítulo de Scooby-Doo. Aínda que nesta película un dos personaxes principais era o que facía de Shaggy na película de Scooby-Doo daquela mesma época. Non sei se foi algo que se fixe a mantenta ou non, pero mantiveron o mesmo actor. Entonces, como dicía Paco, no remake a historia é moi parecida, tamén un notas que se dedica a cazar fantasmas, que palma, que lle deixa o petate ao seu sobrinho, que tamén está hiperarruinado ca súa familia, e que va vivir a esta casa, que neste caso é distinta porque o que dicía Paco, é como un extraño puzzle, unha máquina infernal que vai cambiando a composición da casa e pasan movidas os fantasmas. Recoñezo que de produción a película non está mal de todo, os fantasmas están moi currados, as ideas que se manexe para crear cada fantasma realmente poden dar cague, pero despois a película é un bluff. Ten como 10 minutos que dis, pois isto pode molar, xa enseguida empeza a ser unha mierda, porque a escena do principio, que Paco seguro que se acordará, do desguace de coches, é unha mierda, pero despois dis, isto vai se levantar, e non se levanta nunca. A ver, a min recórdame moito as pelis de terror da época, como a do Barco Fantasma. Barco Fantasma, que probablemente tamén teña tamén unha peli previa moi bella na que haya un barco con fantasmas e sexa unha mierda. Esa peli ten unha escena que a min me traumatizou, que é a do fío, sabes, esta de... Sí, un fío que te parte pola metade, pero que xa vimos en múltiples películas como o Cube, como como Resident Evil. Claro, pero sí, pero Resident Evil dá un pouco a risa, non? Porque Resident Evil fai a malla esta de... Si, non sei, a mí pareceme máis gore o máis chungo o tema do Ghost Ship. Eu creo que o que nos pasa con fantasmas fan unha versión de eso con cristal. Claro. Eu creo que un personaxe que morre cortado pola metade, pero non polo torso, sino así. Eu creo que o que nos pasa con esas imaxes... Eu creo que nos pasa que con esas imaxes, sobre todo cada cable, é o medo a que, oye, un cable tenso que se solte pode che pasar. A ver, pero é máis fácil que che pase se eres un borbón esquiando que senón se eres unha persoa random que vai un día pola calle. Non hai cables tendidos para cortarche a cabeza. Bueno, os da luz. Morres electrocutado e partido pola metade.
Eso con un cable da luz. a min dixérame de pequeno que as cordas do piano están tan tensas que poden facerche unha lesión boa, se Sí, parte unha e eso che tamén. pega latigazo. Bueno, non suelo estar moi cerca de pianos, o sea que descarto. Bueno, Eso, xa, pero eso non é algo tan pasaba, pouco cotián, non? Un piano podes, quero dicir, eso non sei. pasaba noutra de terror da mesma época que 13 fantasmas e tal, da mesma época, digo, The de remake, Haunting, anos 90 2000, The Hound, The que o tipo Haunting, tocaba o piano e daballe facía no así, ollo daba a... yo con si un hostiazo unha corda. Bueno, rapaces, que vos parece se facemos outra pausiña e vamos a encher o vaso de auga, botar unhas Coca-Colas. Buscamos patrocinio, por certo. E volvemos de seguida. cheos de ideas. E seguimos aquí na caixa negra da Nostromo, os tres xinetes do apocalipse cinematográfico a todo agora. E cedo aquí a palabra a Fuco, porque me mola moito a pelea que vai falar agora. Bueno, eu realmente vou falar dunha película, pero tamén creo que vamos a poder aproveitar para falar un poquinho do director, porque é certo que a falta de unha referencia ao 13 no título dunha das súas películas ou no contexto, na historia de unha das súas películas, ten dúas. E ademais é un tipo que estou seguro que todos os que estamos agora mesmo aquí falando adoramos, porque nos ofreceu algún dos grandes momentos da nosa cultura cinematográfica, como é John Carpenter. En este caso vou falar de 2013, Rescate en L.A., Rescate en Los Ángeles. É unha secuela dunha película que ten un nome moi parecido, que é 1997, Rescate en Nova York, porque son as míticas películas de hai un lote de anos cando o 97 e o 2013 eran o futuro. E eu recordo que cando vi esta película de rapaz con 15 anos ou 16, vou recoñecer que non me gustou. Non me gustou porque non entendí. Eu pensei que entendía, pero daquela era gilipollas e non me daba conta de que John Carpenter estaba non facendo unha secuela, sino facendo unha parodia. Eu esperaba unha película seria, como a primeira, que é un serie B, pero que é unha película que se pode ver como unha película así bastante oscura e tal. E esta segunda película, John Carpenter decidiu que quería facer unha cousa que a parodiada, que era perfectamente lexítimo e que ademais, vendo de máis adulto, joder, colles incluso unha serie de referencias que non collías de rapaz e ves que incluso se está rindo bastante do propio Star System, do propio concepto de Hollywood, de como unha especie de John Carpenter que renunciou a ser un autor así de terror así de moita calidad, ainda que de serie B, como podía ser, por exemplo, de Thing ou Enigma do Outro Mundo, ou de ciencia ficción, como podía ser de ciencia ficción ou distopía, como podía ser Rescate en Nova York. Decide facer unha película moito máis extendida na que eu rescato un momento espectacular que é a partida que enfrenta o partido de baloncesto que enfrenta ao protagonista contra o Che Guevara. Non é o Che Guevara, pero o malo desta película está basado abertamente no Che Guevara. É un tipo así latino con boina, barbita e camisa verde oliva que se ves un tío agora nestes días antroido así vestido, non lle vas a dicir ei, eres o malo de Rescate en Los Ángeles, non, vas a dicir ei, eres o Che Guevara. Non, vas a dicir, teño unha camiseta túa. Teño unha camiseta co tua cara. Ti eso das camisetas, o que vende camisetas. O das camisetas. Como se chama esa marca? El Che Guevara, non? Bueno, Pois... Eso é como ten... Padre Meidín usa, que lleve o póster do Che Guevara. O fillo, no capítulo que o fillo se fai comunista, o tipo entra allí na habitación e velle que ten todo fouces e martelos e os libros de Marx e tal. E o pai empeza a quitar todo o comunista e mira o póster do Che e di: bueno, este deixo que o planeta dos simios me mola a min tamén. a min desta peli mólame porque é o mismo guión que a anterior, pero... Claro, aí habría que explicar un poquinho para que non a viu o guión. O guión é Carl Russell, que é Snake Plissken, que é unha especie de soldado de élite que está de volta de todo e agora é como un rogue e vai ao seu puto rollo e o goberno leva casi sempre contra a súa vontade a misións de rescate, porque este é un universo non unha especie de Donald Trump que anou as eleccións, ao contrario de Donald Trump este liou unha de verdad e montou, bueno, porque lle deixaron facelo, entonces montou unha prisión en Nova York para conter ali os facinerosos. No, houve un terremoto e aproveitou
que No, Nova York quedou feito mierda, mierda. porque estou xuntando dúas películas. Donald Trump en Los Ángeles. Na original en Claro. Nova York converterase nunha prisión e o presidente de Estados Unidos caía nesa prisión e tiña que rescatar a Snake Plissken. Na Caía secuela, porque Donald caía Trump ganou as eleccións, Na secuela a porque filla derribaban o avión. fúgase. derribaba un filla- avión, A filla A filla do fúgase presidente cunha bomba ou fúgase, con un arma de destrucción masiva nun voo e cae na prisión para liarse co Che Guevara. sí, claro, aquí, pero a xiña ve que o Che Guevara é malo, entonces ela intenta escapar, todo precal, e Plissken ten que ir a rescatala. É dicir, entonces simplemente copiaron completamente o esquema narrativo da primeira película, que é rescatar a un personaxe de primeiro nivel do sistema institucional estadounidense nunha prisión a ceo aberto que foi unha antiga cidade emblemática do país. Na primeira foi Nova York, na segunda Los Ángeles. A min hai un momento do guión que me Ata aquí o encanta. resumo. A min hai un momento do guión que me encanta porque na primeira, nada máis chegar á cidade, é atacado por uns caníbales que o queren matar e tal, e na segunda é atacado por uns tipos de Hollywood adicto ás operacións que secuestraban xente para quitarles a piel e puñela. Sí. A E ver, agora antes que falabas do amor, dicías algo, Fer? pues, bueno, iba a decir que eu vou facer un pouco aquí de double down na túa análise, Foucault, porque ti dis que a primeira é unha parodia da segunda, a segunda é unha parodia da primeira, e non sei se estou 100% de acordo. Eu creo que a primeira non é tan seria xa desde o principio, e dá a impresión de que a segunda é un salto de tiburón, da primeira seguramente consciente, pero eu penso que pilla un pouco os tropos da primeira e o máximo exponente, non? A lectura que está facendo en 1997 Nova York é un pouco os problemas que tiña o Nova York daquela época, non? De que Nova York estaba como a 2 pasos de converterse nunha prisión a ceo aberto, e o que a peli de que ano será esta peli? Saberías dicir máis ou menos? A de 2013? Sí. Pois ata non sei se non será o 97, por aí, 97, Claro, porque 98. eu penso que esta peli ven despois dos míticos disturbios de Los Ángeles, que a cidade se convirte nunha batalla campal a principios dos 90, que ten que intervir, que isto moita xente non o sabe, en Estados Unidos nos 90 o exército tuvo que intervir nunha das súas propias cidades, que Pero, eso sabe o calquera persoa que xogara GTA San Andreas. bueno, vale. Eu creo que é un pouco a lectura que se fixera nos 80 sobre como sería Nova York no futuro, e vendo isto que pasará en Los Ángeles, como iba a ser Los Ángeles se seguía nesa tesitura, e o que pasa que con máis humor e máis exagerado todo. Eu vexo un pouco así. Máis humor, máis exagerado todo é Carl Russell surfeando un tsunami. É certo que a primeira non é tan seria, pero, o sea, un rollo así pulp, pero un pulp aínda un pouco contido. É dicir, intenta ser unha distopía máis ou menos crible, serie B, pero móvese dentro duns marcos que a segunda desborda. Que a segunda non hai marcos, como pode haber un marco? En plan, sabes, pachangas de baloncesto, en vez de facer combates a muerte como había na primeira, pachangas de baloncesto, hai polo medio un personaxe que quero recordar que era un antigo capo liado, compañeiro, o sea, que coñecía a Carl Russell, pero que despois cambiou de sexo. De feito, hai un par de chistes así un pouco mal embellecidos, non? Co tema. J.K. Rowling disfruta moito desta película cada vez que a ve. Claro, todo se magnificou, todo se convertiu en unha cousa moito menos seria. Nese sentido, tamén me recordo un poquinho que podería ser Asalto na Pequena China, Golpe na Pequena China, é dicir, esa etapa de o que dicía antes de Carpenter, que empeza a introducir moitos máis elementos de humor nas súas películas que ao principio estaban completamente carentes dela. Unha película que para min é un exponente do Carpenter serio é The Thing. Sí, claro. Por eso digo que a mí sorprendeume moito, porque eu viña dunha época na que vira este tipo de películas e de pronto topeime 2013 Rescate en Los Ángeles, reitero, botando unha pachanga contra Che Guevara. Por certo, fixen agora unha procura rápida aquí en San Google, efectivamente do 96 a peli, así que eu penso que sí que ven un pouco. Bueno, isto é unha interpretación miña, non? Pero eu penso que ten que está relacionado.
De feito, debería facer agora outra máis. A min o que me parece... Rescate en Charlottesville ou algo así, onde están todos os líos cos problemas coa policía e os afroamericanos, non agora ali en Estados Unidos. O que me parece especialmente destacable destas películas é que hai películas que copian arquetipos e hai películas que o crean. Eu creo que tanto a primeira como a segunda teñen a virtude de que crean un heroe arquetípico, que é Snake Plissken, que é como unha cousa hiperpal, rollo de vou poñer un tío que sea ex-militar, que se falte un ollo, que ademais é Carl Russell. Pero, en vez de dicir, pois, que pouco original, meteron, sabes, nunha batidora tantos arquetipos da serie B que crearon un personaxe novo. Quero dicir, hai moitísimas películas que posteriormente copian este modelo. A máis destacada se cadra que ata creo que tivo un litixio con John Carpenter é unha que fixo Luc Besson, creo que se pronuncia, o de Quinto Elemento, o director francés, que fixo unha película que se chama non sei, é unha película que hai unha presión no espacio. Hai a depresión no espacio, sí. Secuestran a filla do presidente de Estados Unidos. Secuestran a filla do presidente de Estados Unidos. E ten que salvar o prota, que non me acordo como se chama, Que chamemos Carl Russell, pero no espacio. Claro, é unha película hipercargante, malísima, na que ese actor, que non é un mal actor, ainda que non me acordo como se putamente chama, o actor de Memento, joder. É a mesma película, pero no espacio. Claro, pois nesa película o tipo está cargante e a película é unha puta mierda. Pero é unha copia clarísima das dúas de Snake Plissken. E John Carpenter, eu teña que comprobalo, pero creo que litigou e que conseguiu que se recoñecese de alguma maneira, sabes, que tiveran que recoñecer dereitos de autoría ou algo así, porque era unha puta copia sin paliativos. Estou de acordo co que dis, ademais eu penso que Snake Plissken trascende as películas, que moita xente penso que a súa imaxe é máis coñecida que a xente igual recoñece o tipo pero non sabe de que peli é, non? Sí. É posible que sea por semellanza con outros heróis que copiaron un pouco esa estética. E outra cousa que me mola moito dese protagonista é que é un protagonista que a súa fama precede, non? Que é cando... Todo Dios o conoce. Todo Dios o coñece, non? Cando chega ali a un barrio chungo, van a por él en plan de que haces aquí? Te vamos a matar, pero de repente, cuidado, que alguén se decate de que é Serpiente Plissken e todos, hostia, cuidado, que é Serpiente Plissken, e todos aí con cara de terror, non? Mirando. O momento de bueno, vamos a batirnos en duelo, pero al modo como lo hacíamos en Bangkok, colle unha lata, tiro ao aire, cuando caiga la lata al suelo nos disparamos, tira a lata ao aire, matos a todos e dice, como para hacerle caso a las normas deste juego. Pero por certo, non sei se mencionaches antes o do surf no tsunami, non sei se fixeches alusión ao CGI maravilloso maravilloso CGI de surf en tsunami. Eu, no baixo da miña casa, na corte do director, podo surfear igual de ben que el. É que unha cousa curiosa destas películas é que contaban con un tipo que, joder, non, o sea, Carl Russell naquel momento, nos anos 80-90, ahora está un pouquinho máis retirado. O sea, ten un perfil máis baixo, pero aquela época era unha estrela de bastante alto nivel. E, sin embargo, estas películas son moi cutres. De produción son tirando a cutres. Xa non é que envellecesen mal, é que no momento no que se fixeron estaban feitas con poucos medios. Cando na primeira película ele aterra cun planeador no alto das Torres Gemelas, por certo, e a mítica peli de antes 11S, pos 11S, que está feito, que te das conta perfectamente de que son maquetas, de que hai un momento no que o planeador cae, el xa está fora e cae desde unha das torres para baixo, e creo que prácticamente parece un avión de papel porque vai andando como unhas S cutrísimas. Na dúas o terremoto de Los Ángeles é como se eu collo uns micro machines, sabes? E fago unha rúa e empezo a baneala para que caian todos, é unha cousa feita con moi poucos medios, que dis, joder, que todos se follen pagar a Carl Russell ou que hostias pasou aquí? Eu creo que foi unha película que fixo Carl Russell por as risas. Como eu serpientes en el avión, sabes? Rollo... pero vai nun avión con serpientes. Eu son un protagonista. Dices que fago todas estas animaladas. Pois veña, pa diante.
Eu creo que deberon de pasalo moi ben grabando a primeira e lle dixo como que fai unha cena de empresa, non? Que lle dixo Esta deste peli mítico, incluye cocaína, "Queremos-" como a anterior. Claro, a mítica de temos que facer unha cena un día, o Carpenter e máis o Carl Russell, e temos que facer unha peli un día outra vez, que pasáramos moi ben facendo. Bueno, é que Carpenter é o actor fetiche de Carl Russell. Decín as dúas estas de rescate, Golpe na pequena China, e de feito outra mítica de Carl Russell, que tamén ten que ver, de Carl Russell, de John Carpenter, na que tamén hai unhas gafas como empecé Hai a das gafas de ver os... Viven. Non é de Carl Russell, pero na miña cabeza esa peli está protagonizada por Carl Russell. Estamos seguros de que non é Carl Russell. No, pásame como me pasa en A caza de outubro, Suso de Toro. Vermello. Has hecho mismo que Suso de Toro. No, por exemplo, na Caza de Outubro Vermello, a min pásame que de que esa película o papel de Jack Ryan fai no Alec Baldwin, na miña cabeza fai no Harrison Ford. E na miña cabeza é o reencontro de Harrison Ford con Sean Connery despois da Última Cruzada. Sí, hai un Terra 2 onde pasa iso. Segurísimo. Igual que Stallone e Terminator en No Último Gran Héroe. É verdade. É verdade. Bueno, vamos a... a... o Distrito 13, bichela. Claro, xa que falamos de Carpenter, estaría ben falar desa película. Eu vina fai moitos anos e tamén vin o remake, que era bastante máis frouxiño. Podes comentar, que se queres, Paco. Eu é que sei de que vai, pero non a vin. Sei que hai unha comisaría, xente que ven a matar xente que protexen, policías protexendo un delincuente. Ten que ver co rescate dun criminal. Aí creo recordar que vi as dúas fai anos. Eu empecé a vela, pero non a rematei. Quería vela para este podcast, non me deu tempo. Está en Amazon Prime, por certo. A original ou o remake? A de John Carpenter, non sei cal é a... Non sei, son as dúas de John Carpenter ou... No, hai un remake de fará uns 15 anos. Eu digo a dos 70. Sí, eu digo a dos 70. Sí. Pois vai dun policía no seu primeiro día como patrulleiro, que o destinan a comisaría número 13. Non, isto do Distrito 13 penso que é unha... Distrito 13 é unha película... Hai unha peli francesa de policías facendo parkour. Hai unha saga, creo que son 2 ou 3. Son 2 películas de policías facendo parkour en Francia, que puxeron un muro xigante porque os distritos son malvados e hai un policía... Creo que están producidas por Luc Besson, que volvo a dicir que foi denunciado por John Carpenter por copiarlle as outras. Están producidas por Luc Besson. Aquí hai, creo que sí, aquí hai un fío conductor clarísimo. Aquí hai loita, aquí temos un pouco loita de heróis, non? Porque aquí somos, bueno, espera, a corte Paco non é moi de Luc Besson, estou pensando. Vamos a decir que aquí somos moi de Carpenter e moi de Luc Besson, pero son moi de Carpenter, Luc Besson no, a mí. Pero rapidamente, o que dicía antes da comisaría do Distrito 13, eso, mandan ao poli o seu primeiro día ali, que é unha comisaría que xa está para pechar. Xa non hai polis ali. A comisaría é o personaxe que se vai jubilar, pero en comisaría. Eso, xa están cas caixas aí levando todo aí en mudanza Raposo ali, non? Que xa o levan. E de repente vai ser distinta, sí. Por mala sorte, veñen uns tipos escoltando a un fulano e ten que pasar a noite ali. Entón, pois son nesa comisaría a punto xa de ser abandonada, pois tense que defender da xente que vai a rescatar a este tipo. Sorprendeume que a imaxe é extremadamente antiga, é dicir, unha peli dos 70 e non hai dúbida que dos 70, non hai destas pelis que ves e diste, joder, que moderna para a súa época. Hostia, este é un pouco Harry el Sucio, a imaxe. No, pero, si habría que mirar en que se grabou, quero dicir, porque era unha película que xa de por sí era de serie B, xa na súa, é dicir, hoxe en día é máis fácil que formato fixo o soporte. Pero claro, depende do formato que fora o soporte. Eu quero dar un dato moi random desta película, que cando a vin fai un lote de anos, o tipo que quere liberar, o sea, o preso polo que empeza todo o percal, na miña cabeza era exactamente igual, estou vendo unha foto del e non era tan igual, pero daquela pareceume que era o puto irmán perdido de Andrés do Barro. De feito estaba esperando que empezara a cantar o tren en calquera momento da película. Pensei que iba a ser a contraseña de estou na celda número 5 cantando o tren que me leva pola beira. Andrés do Barro que non diferenciabas de Suso de Toro de Manolo. Pues, tamén teñen así un aire.
Bueno, pero interesábame o que falabas ti de Distrito 13 do parkour antes, Paco. Non sei se podes... Son dúas películas que teñen un rollo, eu estabas vendo e recordaba Taxi todo o rato porque ten este Palabras rollo, mayores. Sí. ten este rollo É rollo completamente taxi. como de cachondeo continuo, ¿no? Como de Esos tal. son os franceses cando fan pelis a lo yankee. E Chamolle eu eso. teño guardadas un par de frases porque vin a segunda parte outro día e apuntei as frases. Hai un dos personaxes, un dos policías está disfrazado, está travestido, non? Para facer unha operación e está bailando un mafioso e quita a peluca. E dicelle o mafioso: "Eres un travesti?" El dicelle: "No, peor, soy policía." E ten outra que de crío me bautizaron, pero ahora mi Biblia es el Código Civil. Bueno, ese one-liner hai que... La E calle de gimnasio. son policías correndo por tellados, saltando entre papeleras, un rollo así moi Yamakasi, se chamaba Hostia, aquela peli francesa tamén. sí, mitiquísima. Que Yamakasi, eu digo que é unha peli, é bastante mierda, pero eu creo que Yamakasi empeza o parkour en España. Introduce o parkour en España, Yamakasi. Como a todo gas introduce os poligoneros. Tal cual. Igual que el Club de la Comedia introduce o stand-up comedy en España, Yamakasi introduce o parkour en España. De feito, eu e os meus colegas referímonos ao parkour como facer o Yamakasi ata xa moi avanzada idade. En Galicia isto non debe de prender moi fácil porque coa deixeada que temos. Si, é o musgo que hai na pedra. Non me vexo na muralla de Lugo esvarando. Eso era como o chiste este de Land Rover, non? Do Spiderman portugués que se mete de hostias porque é todo azulexo. Non dá. Sí, ou que tiña como se chama, Robert Bodegas, que se marchara a Estados Unidos porque claro, en Galicia hai tanta humedad que non me agarro e agora tengo unha empresa de limpiar ventanas. Sí, Bueno. Eu non coñecía esta saga de Yamakasi, verdad que primeiro non conocías Yamakasi? Debían estar crioxenizado durante o ano 2001 porque non para nada. Primeira noticia. Está imaginando. De feito, iba a dicir que eu descubrín parkour con esta de 13, das francesas. Que eu gracias a Yamakasi... que vin esa película. Eu gracias a Yamakasi vin, creo que se chamaba Wasabi ou algo así, unha de... Wasabi, película. Pero está moi guai, Wasabi. A ver, porque confundía os nomes. No, son palabras maiores. Confundía os nomes e acabei vendo unha de Jean Reno. Que tampouco está mal. Jean Reno. Pero non fai parkour. Esa peli introduce o Wasabi. Esa peli introduce o sushi en España. Esa peli introduce abandonar a túa filla en España. Reto vos a dicirme unha soa as relacións interculturales non existe esa película. Perdón, que antes falaches do tema de bautizaronme pero agora o Código Penal e a miña Biblia, é que estou me imaginando a Foucault na antigüedade que aparece o Novo Testamento, empeza a referirse ao Antigo Testamento como a Biblia Legends. O antigo canon. Isto no antigo lore non pasaba. A Biblia Legends. Bueno, o chiste de Xesús de Nazaré de Disney ese personaxe non existe. No antigo canon eso facía Este Dios bondadoso non é mi Dios. No. Donde esté unha buena matanza de Dios. Bueno, rapaces, creo que xa foi dabondo, que xa reventamos tímpanos por encima das nosas posibilidades. Así que eu creo que xa está ben por este mes, o programa número 13. Deberíamos facer agora unha rolda de prensa, non? Aquí en plan de como vedes o primeiro capítulo, rapaces, pasástelo ben ou algo así. Pero creo que o mellor vai ser recordar que estamos en redes sociais. Actualmente subimos os episodios a nosa canle de YouTube, a nosa canle de iVoox, os audios solamente, por se os queres levar se nos queres escoitar no coche, cousas peores se teñen feito.
Dios, Fer, estálo dicindo como si hubiera tradición de facer eso no episodio piloto, en plan, pero vamos a ver. Xa. Se solo está este arquivo. Bueno, pois que os coiten varias veces. Tes Para que nos razón, collan ¿no? cariño. Tamén Somos sempre como a penso- cerveza, a primeira vez non gustamos. E tamén sempre penso que se chegaron ata aquí xa han de saber de onde carallo se saca o episodio, non? Pero bueno, hai que... E tamén temos Twitter, todas as cousas que citei son @cnegranostromo. Por que? Non nos deixaban poñer máis longo o username. Tuvemos que escoller entre caixa e negra e escollemos negra. Eso, sempre. E volveremos o 13 do seguinte mes, se todo vai como planeamos, pero con que volvemos, rapaces? De que vamos falar no seguinte episodio? Deberíamos falar de... Creo que a corte tiña aí unha idea. De cinema turco. Hostia, No. por suposto, cinema turco. Spiderman turco, Spiderman turco. Star Wars turco. O Star Wars turco. No, tiñamos aí consensuado falarmos de actores vos que fixeron malas películas. Entendendo malas como o que vexades no seguinte episodio. Non miramos a ninguén. O seguinte episodio deberíamos empezar facendo un previously on Sí. previously Por on a Caixa certo, Negra Nostromo. a min, antes de terminar, gustaríame pedir disculpas porque, a ver, eu estou seguro que hai xente que empezou a vernos / escoitarnos porque pensou que íbamos falar de Alien e non falamos de Alien en 2 horas e media. O sea que, puntazo. Temos que facer un contador de cantos episodios levamos sin falar de Alien. Sí, porque no seguinte non sei eu tampouco, sei. Agora vai e resulta que sale Marlon Brando en Alien contra Predator ou algo así. E temos lo que meter aí. Pero bueno, rapaces, ata aquí o primeiro programa da Caixa Negra Nostromo. Vémonos no seguinte episodio. Sede moi felices e moitos bicos a todos. Apertas.